a sentir-me Trinidad. Perfilador, 6 cor canela do Mercadona. Camel nunha mau tinto, na outra unha señora. Se abre a boca dispara pero non ten pistola. Non nos entenden porque os dos temos o noso idioma. Ela é a raíña pero non leva a coroa. A coroa non leva a coroa. Vaite do seu lado porque nunca te valora. Non te valora, parvo, non te valora. O noso momento que non pase outra vez. Deslumbrou-me esa morena, morena de pelo e pel. Dixenlle pa sempre cando tiña 16. Hoxe teño 23 e xuro che que cumplirei. Nena, non son rico nin no peto levo un taco. Grazas a meus pais na mesa nunca falta o prato. Espero correcto, ela non bica ningún sapo. Cansouse dos imbros, ahora quere probar co fraco. Ela é a raíña pero xa nunca namora. Eu non quero ser rei porque iso xa pasou de moda. Todos eses príncipes que se poñan a cola, que eu saco a guillotina pa ver se as cabezas rodan. Eu sei como son e vou a desamor por tema. Namoro cada xoves, noites e saio de festa. Ela non baila dembow, ela baila muiñeira. Non fai competición pero pra min sería a primeira. Esas curvas desafian calquer teoría da ciencia. Se pasas diante miña temblo como turbulencias. Tienes un avión pero non teño licencia. Queres que fagamos boin, sei que non tes máis paciencia. Ela é a raíña pero sempre se coroa. Todo o que se propoña ela vai ser a campioa. Viste como quere, non lle importa nada a moda. Fíxose un colar cos anaquiños do meu cara. Volverio Fendi. Amigos, amigas, querida familia celtista, buenas noches a todos y a todas. En un postpartido distinto a lo que veníamos viendo. Creo que son 5 o 6 partidos del Celta sin conocer la derrota y acaba esa racha en Balaídos contra un rival de media-baja tabla y seguramente con unas sensaciones un poco dispersas, vamos a decir. Individualidades que no suelen fallar fallando, otras tantas que son un poco más recurrentes también y cayéndole encima el peso de la crítica, por supuesto, desde el primer momento. Hablaremos si con más o menos razón. Y alguna pequeña esperanza, algún destello de algún futbolista que parece que está llamado a ser un poquito más de lo que estamos viendo. 0-2, doblete de Roberto para que gane el Español en Balaídos. No se mueve el Celta de la clasificación, seguimos en puestos de Europa League, pero a esta hora de la noche la cosa está bastante diferente, Hay que ver qué pasa con la Real y Sevilla, pero sobre todo tenemos ahí al Mallorca y el Rayo Vallecano que van a aprovechar, parece, bastante bien este pinchazo del Celta. Y a partir de ahí tenemos que hablar de muchas cosas, no solo del partido, que tendremos que hablar, ya digo, de futbolistas en concreto y también de un planteamiento de Claudio Giraldez y de especialmente los cambios que creo que nos van a dejar opiniones diversas, sino también de lo que le viene al Celta ahora, porque claro, en principio Las Palmas y Real Club Deportivo Español en Balaídos eran partidos en los que tenías que sacar 3, 4 puntos, no voy a decir 6, pero bueno, entre 3 y 4 puntos y has acabado sacando 1. Es cierto que sacamos 3 en Mallorca, pero si el Celta quiere seguir peleando ahí arriba, veremos ahora el calendario porque se le puede poner en chino mandarín. Habrá que ver otros supuestos, qué competiciones jugarán los rivales que tendremos enfrente y demás. Pero bueno, debatimos todo ahora. Ya sabéis que con nuestros tertulianos habituales. Oye, al salir de Balaídos vi al señor Alex con toda la familia. Llevaba un cabreo. Bueno, la mitad de cosas que decía no se le entendía un huevo porque
estaba sin voz el tío. Llevaba un cabreo. Dice, es que acabo de llevar un bofetón. Acabo de llevar un bofetón de realidad. Bueno, amigos, bueno. Vamos a... Antes de nada, a poner el tweet de que estamos en directo para avisar a esa gente buena. Si esto decide funcionar, no decide funcionar. Vale, muy bien, muchas gracias. Y a ver qué pasa, a ver qué pasa. Bajón. Es cierto que no estamos tan mal, que no fue tan negra la jornada, pero amigos, mira, empató el Athletic. Bueno, se celebra. Vamos mi Athletic. A ver, vamos a poner esto aquí. Y hablamos con negro sobre blanco de lo que le va a pasar al Celta. Haremos también porra, ¿eh? Porra de los próximos partidos. A ver qué le puede pasar al Celta. Va ganando nadie. Acaba de empatar Sancet de penalti. Muy bien los penaltis hoy, ¿eh? Sí, señor. Grandes. Grande Pachespino, especialmente. Clasificación de Primera División. 48 puntos el Betis, pese a perder con el Villarreal hoy. Parece complicado llegar a estos puntos del Betis. Mallorca y Rayo Vallecano. Bueno, en este caso ahora Mallorca 43 puntos. Rayo Vallecano 41, que serían 43 en caso de ganar como venía haciendo hasta hace poco. Y la Real Sociedad también 41 después de perder, no me acuerdo ni con quién. Con el Mallorca, efectivamente. Perdió el Getafe contra Las Palmas, ganó Osasuna en el partido de hoy. Bueno, podemos hacer el corte más o menos aquí, o aquí incluso. El Getafe yo no sé si le va a dar realmente, pero la pelea está entre estos. Estos están en la pomada. Celta, Mallorca, Rayo Vallecano y Real Sociedad. Celta y Mallorca, como digo, 43 puntos. Rayo y Real Sociedad hasta hora de la noche 41 puntos. ¿Qué pasa? Habrá que ver el horario, sí, el calendario de los demás. Pero si nos vamos al del Celta, ¿qué nos dice el del Celta? Montjuic, Villarreal en casa, Bernabéu, Sevilla en casa, Donosti, Rayo en Balaídos y despedimos la temporada en el Coliseum. Espero por Dios que no nos vayamos al Coliseum a jugar absolutamente nada, Por favor. No me quiero ver yo en esa. ¿Qué decís por aquí? Jailson y Carlos Domínguez que cierran al salir. Celtista no parece. Seremos o equipo máis duro, non nos corren a favor. Onte debimos tirar como 6 en incósegas fixemos. Moi de acordo con a Pouseco. Moi de acordo. Por certo, o Español moi ruín. Non se queren gañar onte 0-2 casquiño me deron. Bueno, un equipo que compite e que está, de hecho, pues mira, con un partido menos, 6 por encima del descenso. El Español. De hecho, está por encima del Girona. Ostras, el Girona, Hostia. Bueno, amigos, vamos a hacer una cosa. Vamos a poner Mallorca, Rayo y Real Sociedad como previsibles rivales a tener en cuenta. Vamos a ver. ¿Qué le queda a la Real Sociedad ahora mismo? Sevilla con entrenador nuevo. Hombre, aparece Nico en directo y no en diferido, atención. Sevilla con Joaquín Caparrós en 2025. Invic 2025, sí señor. Vámonos a lo que nos interesa. Villarreal, Real Sociedad. Estoy, amigos, perdido. Hay una botella aquí. Tiene un poco de agua. Se celebra. Ahora Real Sociedad le queda Villarreal, Alavés, Atlético de Madrid. ¿Cuántos partidos le quedan? Celta, Girona y Real Madrid. Es decir, no tiene al Barça como tiene el Celta, pero tiene al Atlético. Y tiene Derbi Vasco. Y tiene Villarreal al igual que nosotros. Bueno, es un calendario que creo que se puede asemejar bastante al del Celta. Mallorca.
Real Club Deportivo Mallorca, falta por enfrentarse a Leganés, Barça, Girona, Real Valladolid, Madrid, Getafe y Rayo. Yo en el Mallorca no confío mucho. No confío mucho. No confío mucho. Pero sí es cierto que Valladolid, Girona, Getafe, a ver, Leganés. Y Rayo Vallecano, ya por último. Valencia, Atlético de Madrid, Getafe, Las Palmas, Betis, Celta y Mallorca. Creo que más o menos todos podemos coincidir en que el Rayo tiene el calendario más sencillo y el Celta tiene el calendario más difícil. Estos son los calendarios. Vamos a ponerlos todos juntos. Vamos a ver. Las fotos son estas. Celta, Real Sociedad, Mallorca y Rayo Vallecano. Ojo al Valencia, efectivamente, ojo al Valencia. El Rayo es seguramente el equipo al que menos me fíe. El Mallorca, no sé qué esperar. Lo que vimos contra el Celta fue muy decepcionante, pero creo que el nivel, lógicamente, es superior. Y luego está la Real, que yo mientras la Real siga pinchando, estaré tranquilo, la verdad. Estaré bastante tranquilo. Pero con este calendario el Celta va a tener que apretar bastante, me atrevería a decir. Vamos a ver otra cosa. Esto es un poco jugar a ser Dios, si le queréis llamar así. Bueno, o jugar a las matemáticas. Jugar a las matemáticas. Vamos a jugar a las matemáticas. El año pasado, el séptimo clasificado necesitó 57 puntos. 57 puntos. El anterior, 53. El anterior, 59. El anterior, 58. Vamos a ponerlo 53-54. Puede estar la cosa. ¿Vale? 53-54. Nos harán falta para llegar ahí. El Celta tiene a día de hoy, si no me equivoco, 43 puntos. Le hacen falta 10-11 puntos más. Vale. ¿Vosotros consideráis que el Celta va a sacar 12 puntos aquí? Voy a hacer mis cuentas, ¿eh? No voy a decir qué opino de cada partido. Luego, con los demás contertulios, hablaremos un poco de lo que nos parece. Pero esta es la situación ahora mismo. Barça, Villarreal, Real Madrid, Sevilla, Real Sociedad, Rayo Vallecano y Getafe. Yo creo que el Celta va a sacar... A mí no me salen 12 puntos, ¿eh? No me salen 12 puntos aquí. ¿Qué opináis? 10 puntos, dice en absoluto. Menudo bajón de semana, Pabliño. Menudo bajón, Julián. La verdad es que sí. Un poco... Necesitamos un jugador franquicia como lo fue Aspas en su día. A ver. 12 puntos, eh. Siete y a duras penas, dice Piero Ríos. Siendo benevolentes, vamos a ser benevolentes. Es que me salen 11 o 12, pero siendo muy benevolentes, ¿eh? Si se queda la cosa igual, vamos a estar apañados, amigos. Vamos a estar apañados. Para Conference, ¿cuántos hacen falta? Pregunta en absoluto. A clasificación para Europa é un agasallo extra, como xa teño dito, e pese a derrota de onte, ainda poda quedarse. Con todos los de casa, 9 y 1 de casualidad fuera, sin contar empates.
Con todos los de casa, 9. O sea, ganamos a Villarreal, Sevilla y Rayo. No lo tengo nada claro. No lo tengo nada claro. Para Conference League, vamos a hacer recuento otra vez. ¿Qué necesitaron los equipos las últimas temporadas para quedar octavos clasificados? 53 puntos, 51 puntos, 55 puntos. Amigos, está igual o peor, ¿eh? Está igual o peor, 54 puntos. Pero que... Pero. Y el Celta quedando octavo, 53 puntos. Uf. Bajón. Me acaba de dar un bajón. Lembra, Pablo, que o fútbol non funciona na realidade casi que nunca como semella no papel. Sí, señor. Hay mucho enfrentamiento directo en las últimas jornadas. Es muy difícil hacer previsiones. Pues sí que es verdad, pero... No lo sé, amigos, no lo sé. Es difícil echar cuentas. Echaremos más o menos cuentas, pero... Pero... Si se queda similar a otros años, yo no sé qué deciros, ¿eh? No sé qué deciros. Es que ganando este partido era otra historia. Clara, vale. Pues muchas gracias, ¿no? Está claro, no hace falta que venga yo aquí a decirlo. Pero. A ver, si queréis hacemos otras cuentas que son un poquito más bonitas. ¿Os apetece hacer cuentas de esto? ¿O esto lo dejamos ya para otro momento? Porque si os parece hacemos cuentas de esto en un momento, ¿eh? ¿Hacemos cuentas de esto? No hacemos cuentas de esto, vale. Bueno. ¿Qué decís por aí? Na xogada do segundo gol, menudo dueto. Carlos e Jason parecían o Fari e o Puma É moi complicado, sí, pero estamos aí con iso, non contábamos a empezar a temporada. Totalmente. Quedan... ¿Cuántas jornadas quedan? 5, 6. Quedan 7 jornadas. Si nos llegan a decir a principio de temporada que 7 jornadas íbamos a estar metidos en la pomadísima, creo que estamos muy en la pomada, de hecho, del Celta. Del Celta, sí. De la Europa League, incluso, en este caso. Creo que todos lo hubiéramos firmado, la verdad. Tengo la garganta fatal. Una pandemia repentina que acabe sea la liga, totalmente. Eso es lo que necesitamos, Dinky. Ah, claro, que me faltó poner el tweet porque no funcionaba. Y por eso nuestro querido Alex no se enteró del asunto. Como muchos otros tuiteros que sois, ¿verdad? Que sois muy tuiteros. Que no va. Que decide que no le da la gana de ir. Bueno, muy bien. Muy bien. Me parece esto fantástico. Pues nada, amigos, pues no funciona. Facemos a 13-14. Facemos 13 ou 14, dice a Pauseco. Yo pensé que era que hacíamos la 13-14. No. Facemos 13 ou 14 puntos. La gente... Hay que quitar el licor café. Aplaudimos Casorelles y no lo din. No, totalmente. A partir de este año el objetivo debe ser siempre estar en el puesto 10 para arriba. Sin objetivos ambiciosos, te instalas en la mediocridad. Hay equipo y hay ilusión. Demuéstrese. Demuéstrese, queridos, demuéstrese. Ay, no funciona, macho. Es que no funciona. Bueno. Pues no puedo poner el tuit ahora mismo. ¿Qué os parece? Tendré que ponerlo de otra forma. Vosotros estando ahí vais a compartir el tuit de que estamos en directo. Para que la gente rápidamente se meta a ver esta tortura. Con esta tortura no. O incluso sí, pero me refiero, tortura de partido. A ver. Para seguir un pouco de ilusión. Boas noites, Xavier. Boas noites.
Va a ser más factible rascar en Montjuic y en el Bernabéu que contra Villarreal y Getafe. Ojo que Rick Pepinillo abre melón, ¿eh? No lo sé, no lo sé. ¿Sabéis qué pasa? Que la Champions no nos va a hacer ningún favor. Yo creo. Vale, post de que estamos en directo. Vamos allá. Realmente la Champions no nos hace ningún favor, ¿no? O sea, no nos toca nada de cerca partido contra el Barça, vamos a decir, porque el Madrid yo creo que no le va a querer una chaqueta en el Bernabéu, pero no va a pasar tampoco. ¡Gol del Athletic! ¡Gol del Athletic! ¡Vamos, mi Athletic! No me digas eso. No me digas eso, Manuel. Hoy, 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 hoy. Hoy, Nicolás. Nicolás de mis amores. Con este gol, Nicolás, el Rayo se pone con 40 puntos. Podemos quitar al Rayo de la ecuación. No sé si por un punto o por qué. Madre mía, hoy no voy a poder ni hablar, ¿eh? Menos mal que tenemos a tertulianos de lujo, por supuesto, ya casi preparados, para levantar este directo, la madre que me trajo. Partido nefasto pone Onene Cats. Onene Cats puede ser la mítica Rouchi. Estamos hablando de la mítica Rouchi. ¿Dónde andará Rouchi? Qué grande Rouchi. Bueno, queridos, queridas, os paso el tweet de que estamos en directo por ahí. Si algún alma caritativa le quiere dar un retweet para que su gente, sus alrededores sepan que estamos en directo, pues yo personalmente lo agradecería mucho. Enormemente, de hecho. Lo agradecería enormemente. ¿Qué más? ¿Qué más tengo que deciros? No sé qué más tengo que deciros, que estoy disgustado, la verdad. O sea, me fui de Balaídos diciendo... Me han tomado el pelo, he venido aquí y me esperaba otra cosa, muy distinta a esta, la verdad. Fue un partido más malo, mira cómo sabe Merige. Merige sabe cosas, entre otras cosas porque lo estuvo viendo a mi lado, claro. Rajando de... No rajamos mucho de nadie. Es que rajábamos más de Bamba, la verdad. Eu estou a piques de seguir para casa da sobra. Entraré en cuanto chégalo. Grande, Antón. Qué fenómeno, Antón. Siempre nos queda Antón. Menos mal que nos queda Portugal. Menos mal, menos mal. Porque el señor Alex está borracho o está todavía cuidándose la voz, lo cual estaría muy bien por su parte. Yo de mayor quiero ser el Athletic. Se nos caen las opciones de Champions. Oh no, Rick Pepinillo. Por cierto, Rick, poca broma, pero leí hoy en Twitter que la gente ya estaba esperando que el Athletic Club fuera a Europa League y ganara la Europa League. Entonces el noveno iría a Conference. Hombre, no sé yo si está ese punto. Ahí viene Alex Felta con delay. Nico de mi vida, vamos Nicolás. Vamos el pequeño Nicolás. Vamos que nos vamos, pequeño Nicolás. Qué grande Nicolás, qué grande. Vamos ahí. Oye, a ver, realmente le tenéis mucho pavor al Rayo. Que se le va a ir el entrenador al acabar la temporada. Que tampoco tiene grandísimas individualidades. No sé. Dirán en Vallecas, ¿realmente le teméis mucho al Celta? Que le toman el pelo en casa, que vive a base de niños. Puede ser. Soño con voltar a Euro. Mira, ahí está Rouchi con el gato. Sí, señor. ¿Cuánto tiempo sin ver al gato de Rouchi? ¿Cuánto tiempo? Por líneas fue un partido para olvidar. Melón a abrir. ¿Cómo por líneas, Jaime Soto? Abre ese melón. ¿A qué te refieres con por líneas? ¿Quieres decir a que todas las líneas del campo deberían olvidar este partido? Porque en ese caso yo estaría muy de acuerdo. Empezando desde la portería, pasando por la defensa, llegando al centro del campo y finalizando en el ataque. Ten mejor calendario Rayo. Sí, señor, ten mejor calendario. Pero tampoco... Quiero decir, el Rayo... Ya estuvo mejor el Rayo. Se ha quedado más, ¿no? Pues ya estuvo mejor el Rayo. Claro, es que el Rayo viene de que el mismo Español que a nosotros nos ganó, al Rayo le ganó por el doble. Le ganó al Alavés, empató contra la Real Sociedad y bueno, cositas por aquí, quiero decir.
El Rayo no gana 2 partidos seguidos desde hace 2 meses, desde febrero. Entonces, pues bueno, yo al Rayo... Al Mallorca creo que no le va a dar. Creo que no le va a dar. Al Rayo estoy casi seguro de que no le va a dar. Me fastidiaría, aunque viendo lo de Las Palmas, me da un poco más de calma. Pero como el Getafe empieza a encadenar 2-3 victorias seguidas, cuidado con el Getafe, porque competir ya sabemos que compite. Saco manos, a nosa racha de 8 sen perder xa a rematamos. Efectivamente. Ya está mejor para un segundo tiempo. Pasan más cosas con Fer. Hablaremos hoy largo y tendido del señor Fer López, porque creo que es un tema que hay que tratar. Hoy la suegra te permite entrar en el directo. Ay, Antón. Oye, vamos a ver, pero el señor Alex me dice 2 minutos y entro. Y a mí me están tomando el pelo. A mí me están tomando el pelo. El Fercho, el Fercho. Oye, no habéis dicho nada. No habéis dicho nada, por ejemplo, Piero Ríos, Nurirlo, Rick y Alex Celta, no lo sé, porque como son moderadores, no lo puedo ver. Pero queridos miembros, hablando de Ferlo, si abrís la pestaña de los emojis personalizados para miembros, encontraréis cosas. Encontraréis cosas. O Rayo estáse desinflando todos los anos. O Rayo está desinflando todos os anos e pasa a finales de liga. O adestrador se afirmou co Osasuna. Eu ainda creo. Así que a Pauseco cree. Yo creo, amigos. Yo creo. Pero sí es cierto que lo que vimos en Balaídos ayer es realmente decepcionante. Porque era una oportunidad. Era una oportunidad de oro. Ahí está el Celta. Desde luego. Desde luego que Alex Celta es miembro. Pero vaya, sí es miembro. Ahí está, sí, sí. Bueno, Piero decidió que era mejor idea a Ovella Damián. Ya está con los MVPs y los pufos. O peor rival somos los mismos. Es que estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Oye, esto se está petando. A ver. Hola. Oye, empezasteis a poner a Fer López y explotó esto. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa aquí? Hemos vuelto. Hemos vuelto. Vale, vale, calma. Cambios UIR. Me parece que estos cambios en el internet nos van a salir caros. Supuestamente ahora tengo más internet para aguantar más gilipolleces. Sí, sí, amigos, más gilipolleces. Estoy cansado de leer gilipolleces en el chat. Estoy cansado. ¿Sabéis por qué? Porque no hay mayor gilipollez que estar viendo un directo post partido de una derrota lamentable del Celta. Número 1, no ser miembro. No voy a decir nada de eso. No voy a decir nada de eso. No somos peseteros. Pero no darle like al directo y no estar suscrito. Llevamos estancados en suscriptores. Algo estaremos haciendo mal. Seguramente. Algo estaremos haciendo mal. Como por ejemplo que Maxi Gómez ignore mis mensajes y no me dé una entrevista. Por ejemplo. Bueno, Maximiliano, no pasa nada. No pasa nada. Al ser moderador no te sale que soy miembro, ¿cómo? Claro, Alex. Ay, sí me sale al lado, perdón. Sí que me sale al lado el escudo de Oliveira de los Enganos, que quiere decir que Alex Celta lleva más de un año de miembro. Claro. Y yo diciendo aquí que a ver si... Y Rick Pepinillo igual. No, claro. Y yo aquí blasfemando. Toda la razón del mundo. Bueno, amigos, vamos a lo que nos interesa. Vamos a escuchar cómo esta gente dice absolutas barbaridades. Pero lo que vienen siendo barbaridades, porque yo sé que por lo menos hay uno aquí que viene caliente. A ver, porque aquí en más de uno se los trae. Uy, bueno. Atención, porque yo ya escuché Europa League. Cuidado. Uno que le tiene alergia a la Europa League y el otro que dice Europa League. Ya vemos ahí los mocos. Efectivamente. Jesús. Efectivamente. Buenas noches, compañeros. ¿Cómo andamos? Boas noites ás persoas. As persoas e os animais tamén. Bueno, Como vais a teño voz, estado Alex? mellor, Como vais a voz? No, a voz ben. Xa dicen que eu perdo a voz con facilidade, pero a recupero con facilidade. E aquí está Foi a mañana esta marca, non deixei... esta marca que tes aquí,
Esta marca que teis aquí, dun guantazo que te levaches en Balaído, supuestamente, que falamos. Sí, o mesmo que todos, creo eu. Efectivamente. Pero foi teño o tímpano todavía, reventoume o tímpano. En fin, amigos, estamos falando aquí, estamos incluso botando contas. Porque claro, sacar o Excel, non sei se son horas de sacar o Excel, hai que ver cuántos son rivales e cuántos non. Cando empecé o directo xa temía o Rayo, e agora o Rayo casi que o descarto. No, Pero despois faremos A cosas, tres puntiños, non o descartas Excel, nada. Estou aquí vendo eu vou co empate. Se empata o Rayo, mejor. Como? Claro. Por Ti qué? non sabes que... Porque se o Atleti gaña a Europa League Vai non dicir. e queda quinto, o noveno vai a Conference. Esa... eu non teño... Si xa esperamos Claro, a nada. esas O noveno carambolas, vai a Conference, temos máis marxen. si xa no, Máis marxen. esperemos non Sí. irnos a esas carambolas, porque senón as cabezas como están. No, pero eu veo moi factible que o Atleti gañe a Europa League. É a súa competición, está gañando ao Rangers, está en semifinais, eu creo que o ten bastante... E tería que quedar quinto. Sí, cuarto no, porque o cuarto vai directo, o quinto creo que non. E a cuánto estamos? Salió un artículo no Marca que se o Atleti gaña a Europa League e queda cuarto, o noveno non vai a Conference, pero se queda quinto, o sea, o Villarreal o pasa, o Betis o pasa, o quinto, sexto, así, sí. Entón, non sei se a suposta quinta plaza, eu creo que sí, eso non o sei seguro, pero a suposta quinta plaza extra, creo que xoga unha ronda previa de Champions. Claro, a ver, é certo que ahora mismo o Villarreal ten 51 puntos, está gañando o Athletic a 6 do Athletic, pero cun partido menos. O sea, poderíase por incluso a 3. Que un punto máis do Rayo tampouco nos influye mucho agora mismo, e o Rayo ten que pasar por Balaídos. Eu prefiro que empaten e o Villarreal que este máis preto do Atlético. Estábamos aquí celebrando o gol de Nico Williams e sabe o Alex a quitarnos aí que ilusión. Hai que estar informado. Bueno, a ver, tanta carambola. Se temos que ir a Europa ou a tal, o sea, que seña por merecemento e non por andar con carambolas e tal. E o Excel non hai que sacalo, porque eu onte xa vin xente que, en plan, somos unha merda, non valemos pa nada, defensa non tal, hai que fichar, non vamos ir a Europa, bueno, un catastrofismo, pois nada, o de sempre, o celtismo de sempre, que ou cando gañas vas a Europa, ou cando perdes, pois vas a descender. Algún igual, porque xa non lle dan as contas para o descenso, pero igual hasta, vamos, en plan, diría calquer barbaridade. Eu de verdade que ás veces, en plan, estou un pouco xa canso sempre deste típico discurso da xente de ganamos ou perdemos, somos mellores ou peores. Que eu vexo as cousas de diferente maneira e vexo bastantes grises dentro desta escala. A ver, a min teño que decir que esta derrota non fixo que troque de opinión respecto a ningún xogador da plantilla. O que sí é un golpe duro, porque eu prefiro amarrar estes 3 puntos e non estar obligado a xogártela coa Real, co Villarreal. Agora, se as circunstancias... o terceiro do Atleti. Bueno, acabouse. A ver, pero eu, por exemplo, o tema... As circunstancias son medio normais, no Camp Nou e no Bernabéu seguramente non puntuemos, temos que rascar algo contra o Villarreal e a Real Sociedade, dando por feito que gañamos ao Rayo e ao Xetafe e ao Sevilla. Mira, entón, non sei, pero a xente celebra o gol do Athletic, Ollo, nas miñas prediccións, eu contra o Español solo tiña un punto. Porque, quero dicir, ao largo deste ano, os equipos que peor se nos deron foi precisamente o Español en bloque baixo, Leganés en bloque baixo, os equipos todos en bloque baixo. É o que máis nos costa. Porque os ataques que normalmente cando atacamos a xente facemos ataques en estático e moitas veces pois non temos xente que seña realmente especialista a nivel individual
sufrimos moito con iso. Ahora Alfon chegaba en bon momento e ainda nin así, o sea, porque quero decir, bueno, cando chegou, o sea, cando saiu Fer López, axitou bastante o árbol, estivo moi ben, pero quero dicir, é un tipo de equipos que se nos atraganta sempre. E se encima regalámoslle un gol e outro, bueno, pois claro, é que tes moitas facilidades para perder contra un equipo como o Español ou empatar, quero dicir, o Español, vosotros pensades que non daría por bon o punto, o sea, saindo en bloque baixo e todo iso, por bon o punto cando éramos o equipo da Liga, o segundo mellor equipo na casa da Liga? Pois Bueno, joder, o como cuarto. non? O cuarto, bueno, quitado Madrid e Barça, que xa hai que descartalos, Ajá. esas cousas, poñéndonos así xa en cousa seria, quero dicir, somos o segundo equipo. Madrid e Barça os deixo aí porque xa, como lles dan os cartos e regalan todo, pois que lles den polo cu. Pero é o tema de que somos un equipo moi potente, o sea, calquer equipo firmaría con sangre un punto en Balaídos. Calquer equipo. Estou segurísimo, porque entonces eu que pensaba, decía, mira, nos meus pronósticos tiña un punto contra o Español, contra o Barça. É dicir, pode pasar calquer cousa. É un equipo que nos vai deixar facilidades para Unha xogar. pregunta, Mario, unha pregunta. Sí, Cuántos puntos saca o Celta según o teu pronóstico? 11. De aquí a final de ano? Sí. De aquí a final de temporada, sí. Eu tiña predicción 12 puntos. Pois con 11 Con puntos, 11, con 11 estamos, con E, 11 e, e, imos a Europa. e con 11 eu tiña o Barça, como pode pasar Un calquer momento, cousa. un momento, un momento, un momento, un momento, un momento. A ver, que foi? Que pasou? Vamos facer unha cousa. Vamos facer unha cousa. Xa queredes ir así a de huello, pois vamos así. Vamos Sí, claro, a... Por certo, Un momento. por certo, eu son un nome de palabra Ajá. coa derrota de onte eu teño unha aposta que pagar. Así que cando queira Antón, que vaya pensando, eu cumplo. Como era eso? Como era eso? Como era eso? Alguén Sí, non sí, sí. recordaba. Eu non me Eu acordo dixen que desa. íbamos a gañar 3-2-4 que isto e o Español... O sea, que ahora mismo estás en mans de Antón. Así é. Poderías decir. Pois a ver se entra despois e argallamos. Algo argallamos. A ver un momento. Vamos ver aquí a cousa. Vale. Aquí temos o calendario próximo do Celta. Poño aí. Poño aí. Vamos botar contas, amigas e amigos. Vamos botar contas. Empezamos por Mario Seijas, que o ten meridianamente claro. Sí, además teño aí calculado e todo iso, todo bien tal. Estou convencidísimo de que isto vai ser así. Barcelona-Celta, Mario Seijas. Como é un partido que pode pasar de todo, o Barça, despois de xogar competicións europeas, de isto, do outro, é factible que poidamos rascar un punto. Eu creo que é factible que poidamos sacar un empate. Non ganar vexo aí moi difícil, e perder non o vexo tan claro que vayamos perder sí ou sí. Polo tanto, un empate. Un empate, sí. Un empate. Contra o Villarreal na casa, o que estou convencido é que a afición vai apretar, o equipo levou unha cura de humildade neste partido contra o Español para saber que se quere ir a Europa hai que apretar con todo o que se ten, con todo, e penso que ao Villarreal lle vamos a ganar. Vai ser un partido difícil, pero vamos a ganar. Vamos a ganar ao Villarreal. Porque é un equipo que nos vai deixar xogar máis, e que o Celta, cando lle deixa máis espacios, é moito máis perigoso. É dicir, tanto Alfon como incluso Williot contra un Villarreal poden ser xogadores moi determinantes, incluso con espacios Pablo Durán ou xente así crean moitísimo máis perigo, moito máis. 4 puntos levamos xa. Joder. Real Madrid 0. Aí sí que non teño dúda ninguna de que o Madrid no Bernabéu e todo iso, a verdade é que ali casi ningún equipo se leva puntos e vai ser moi difícil. Si rascásemos algo, vamos, sería para sacar o sombreiro. O sea, podríamos chegar a 12, pero pareceme imposible, así que 0. Vale? Celta-Sevilla. Celta-Sevilla. 3 puntos, porque andan bailando con entrenadores, cousas. Pode ser. Sevilla está pa aquí, pa lá. Eu creo que é un momento
igual era mellor que nos viñera no canto do Villarreal, pero bueno, a ver como se sitúan ali, porque ao mellor tampouco o cambio de entrenador lles favorece e igual en vez de gañar perden, porque eu que sei. Unha pregunta. Aquí el docente quereche preguntar. ¿Por qué en el Bernabéu nada y contra el Barça sí? Pois porque Eu o veo ao revés. o Madrid é un equipo que máis rocoso, que che deixa xogar menos, o Bernabéu é un sitio, quer dicir, é que o Madrid con nada ganache. É un equipo que vive de individualidades, que con nada de ocasións podeche facer moitísimo daño. O Celta bótase moi arriba e para o Madrid eso é sangre fresca. Sangre fresca. Cousa co Barça é un equipo que se abre moito máis, que se despliega moito máis para arriba, que corre máis riscos atrás e creo que sí que o Celta con máis espacio, vamos, o Celta deixándolle xogar o balón e deixándolle todo, eu penso que puntúa antes contra o Barça que contra o Madrid, sin duda alguna. Moi ben. Real Sociedad. A ver se convenciches ao docente. Real Sociedad. Que facemos? Real Sociedad Anoeta. Real e Arena. puxen 0 puntos. 0 puntos. Duelo Sí. directo palmao. Cuidado, Porque creo que Partido de 6 puntos aquí. partido alá, a Real apretando, intentando os últimos cartuchos tamén para poder ir a Europa e todo iso. Teñen un equipazo, non sei, pero a min cádrame que, quer dicir, é un partido tamén que se pode sacar algún puntiño, quer dicir, que se pode sacar un punto tal. Pero nós fora da casa, dinlle 0 porque nós fora da casa non estamos especialmente ben. Por certo, convenciches o docente. Grande Mario, Ponche. Grande Mario. Partido difícil en Real Sociedad, efectivamente. Vou cenar lubina, pois que xa aproveite, Jaime Soto. Que xa aproveite. Bo proveito, eu cenei do chino e soupo Dios tamén. Celta, Rayo Vallecano. Celta, Rayo Vallecano, pois aí xa puxen 3 puntiños. Porque creo que o Rayo é un equipo que está sobrepuntuando. O sea, creo que non ten tanto a plantilla como para tal. Penso que está facendo un traballo magnífico o seu entrenador. Penso que ten certos xogadores en concreto que son moi bons, pero que tampouco acaban de ter aí unha mordida arriba boa, o sea, non é un equipo moi goleador. Eu non mo creo. Tampouco é un equipo que defensivamente seña moi sólido, é un equipo moi ben traballado, pero que, bueno, ten carencias e creo que sí que podemos sacar. Probablemente os partidos que temos eu creo que seña o máis factible que ganemos. Vale. Por certo, decía antes Xorxe Paz, contra o Villarreal é día laborable ás 19 horas. A ver canta xente vai. Bueno, se é igual que o das Palmas, que foi ás 9 da noite un lunes e non había unha puñetera entrada, pois aí andará. E pa que o Celta vai estar moi... Xa comentamos aquí, joder. Si rascamos un punto no campo do Barça, para ese partido vai haber salsa. Oye, falaremos despois do recibimento. Ben, sempre ben, pero de facelo eu esperaba que fora máis adiante, a verdad. Bueno, falaremos despois, non nos aventuremos. Bueno. Getafe. Ui. Por último, Getafe, pois un puntiño. Un puntiño, bueno. Penso que vai ser un equipo rocoso, vai ser un equipo que non nos vai deixar xogar, que tal, quer dicir, é que é un equipo parecido ao Español. Entonces, quer dicir, probablemente para min tamén seña dos máis difíciles. Como bloque baixo, Celta incómodo, vamos ter o balón, pero non vamos a ter profundidade, vai ser algo parecido ao que eso, pero bueno, supoño que chegando aí e tendo o aliciente de que si gañas podes te meter en Europa, iso, eu espero que os rapaces, esa fame que teñen os rapaces, que se lles ve aos rapaces que teñen, como pode ser Alfon, como pode ser Fer, que están a tope, o Guito, que o ano pasado demostrou salvándonos e iso, eu que sei. Hai xente que ten moita fame, eu creo que pode ser positivo iso de chegar ao final e poder meterse. Pois realmente é un premio, non é algo, non é esa típica presión de se perdes baixas a segunda. É dicir, se perdes, pois non pasa nada, fixeche unha temporada chapó, e se ganas é un premio que te cagas e unha felicidade tremenda. Entonces eu, bueno, vexo ese puntiño factible, e o Gallá seña máis, pero bueno, así xa me salen as contas, non? Quero dicir, polo tanto son 11 puntos. 3, 6, 9, 10, 11 puntos, sí.
Pois moi ben, eu penso que con isto estivemos antes vendo antecedentes. É certo que palmar no campo da Real. Mira, o que máis difiero desto, despois vou dar o meu, pero cóstame ver a Mm, victoria contra o Villarreal e mm. cóstame tamén pensar que igual o Celta non saca nada de Anoeta. Cóstame. Pero Pode do ser que saque resto, algo, pero quero decir, non creo que saque máis dun punto eso, é que saindo fora tamén che podo dicir, é factible que saquemos o punto en Anoeta e que non saquemos ningún contra o Getafe. tamén é verdad. Tamén é verdad, totalmente. Así, por eso digo dos 11 puntos, porque, quero dicir, poden che variar esas, pero bueno. E o do Villarreal si o vexo, de verdad que digo que o vexo o sea, de corazón. Creo que o Celta é un equipo que con espacio se maneja ben e creo que lle vamos a meter man. Si é verdad, por aí penso que o Celta ten posibilidade de meter mau. Pode ser que sí ou pode ser que non. Bueno, pues vaya tontería, ¿no? Pero penso que Pareces Pemán. ten Pareces Pemán opcións. co tempo. Pode que choiva, pode que non. Alex, as dúas prediccións. Barcelona-Celta, vamos alá. 0. 0 puntos. Empezamos ben. Momento, vamos por o rojo aquí. Vale. 0 puntos, Alex. Que? Bueno, non sei que fago. Vale, 0. Me cago na mar salada. Estas tecnologías non son para mí, macho. É que nin o Paint. Vale, 0 puntos. Pero que liacha, hombre. Que liacha. Celta Villarreal. Celta Villarreal. 0. 0, hostia. Joder. Real Madrid Celta. 4. 0. 0. No te arriesgues. Celta Sevilla. Yo pienso que sí. 3. 3. Bingo, línea. 3. Vamos alá. Me cago outra vez os 0. colores a volta. Espera un momento. Espera. Non te aventures. Non te aventures. Real Sociedad Celta. 0. 0. Celta Rayo Vallecano. 3. 3. Vale. Getafe Celta. 3. 3. Atención porque hai remontada aí histórica. Vale, con esto temos o señor. A ver, iso, a ver, sabemos o que o Celta en Mallorca firmábamos o empate, asinábamos o empate, Las Palmas e Español gañábase seguro. Eu é o que penso a priori. Tamén che digo, non vexo nada descabellado puntuar no Bernabéu, porque o partido é despois da final da Copa, e iso tanto se gañan como se perden poden ser, además que o Madrid é moi inestable, o sea, non vexo gañar un partido bien ao Madrid desde hace, non sei, o Barça sí que é verdade o que di Mario, que deis a máis espazos e así, pero tamén a la vez pode soar contradictorio, pero eu vexo máis fiable en defensa ao Barça que ao Madrid, por moito que deixen máis espazos. E o Barça poderíase puntuar se non tivera a eliminatoria de Champions engañada prácticamente. Eu creo que no Camp Nou ni de coña. Pode ser que rasquemos algo, tamén vexo posible un empate en Balaidos contra o Villarreal, pero o Villarreal, estou vendo os partidos do Villarreal e para min non é o equipo que atopamos na primeira volta, é un equipo moito máis fiable non sei, eu non vexo sacar nada contra o Villarreal, pero iso é o de sempre. O Celta agora vai perder contra o Rayo, o Xetafe e o Sevilla, e vai gañar no Bernabéu, no Camp Nou e na Noeta, por descontado. Entón, eso sabemos que é así. Entón, pero eu creo que 9 puntos, e con 9 puntos eu creo que a rezar. 9 puntos de 21, non sei. Es que tamén creo, o Celta eu creo que vai deixarse moitos puntos, pero eu creo que os demais tamén. Tanto a Real como Mallorca como Rayo está demostrado na Liga que partido que ves casi seguro que gañas o pinchas, salvo co Pucela,
todos os demais dan as sorpresas cando menos o esperas. O sea, mira Leganés e Las Palmas no Camp Nou. Entón, é unha lotería face No, estas totalmente, cousas. totalmente. Pero bueno, é a gracia. Comenta por aquí SGR. Yo creo que desde que no está la grada de gol estamos mejor casi fuera que en casa. Non sei se é cousa de calendario, pero desde logo os resultados desde que non hai grada de gol, cuidado. Non só iso, sino, bueno, por lo menos desde marcador que o tes un pouco de frente, poderemos contrastar con Alex que está noutra grada. Estando en marcador baixo, ter a grada esa en obras de frente é un baixón, Sí. A verdade é que parece que está xogando tremendo. pretemporada. Baixón ou algo así. tremendo. Buah. Unha grada notase moito. Eu creo que sí que ten moito que ver, porque é verdade o que di Mario outra vez, que os equipos en bloque baixo non só este ano, eu xa o dixen moitas veces, todos os anos, o sea, o Celta ir a encerrarte atrás é casi puntuar, porque nos costa a vida abrir eso. Pero tamén é verdade que gañamos ao Leganés, gañamos ao Xetafe e tal. Eu creo, fai 3 meses xogando contra o Español e Las Palmas, gañábamos os partidos. Eu creo que a grada, a bancada sí que ten que ver, porque eu dende tribuna, é iso que estou máis preto de marcador en tribuna que de gol, pero tamén notase falta algo. Falta algo. Bueno, falta unha grada, de feito, claro, falta algo. Por iso. Desde logo. Di por aquí SGR outro dato que, se non me equivoco, contra as Palmas e contra o Español, segunda metade o Celta atacando un gol. Non sei se é... Bueno, non sei, incluso neste partido todos colocados. De feito, asubiaron, el marcador baixo asubiaron. É que estaban todos colocados xa para atacar hacia marcador na segunda parte. Bueno, sorteo de campo tal cual, cambiaron. Bueno, en fin, non sei. Que iba a decir? Ah, sí, que me toca a min dar os meus pronósticos. Atención, porque eu difiero. Barcelona 0 puntos. Villarreal 0 puntos. Madrid-Celta 1 punto no Bernabéu. Celta-Sevilla 3 puntos. Real Sociedad-Celta 3 puntos. Atención a esto, Celta-Rayo 3 puntos. Champions. Getafe-Celta 0 puntos. Conclusión. Vamos por aquí. Pablo 10 puntos. Bueno, solo 10. Vale. Bueno, esa é a miña opinión, tendo en conta, por suposto, que o tema das dinámicas pode influir, que estou dicindo que o Celta perde 3 partidos seguidos contando do Español e que despois gana 3 partidos seguidos, máis un punto no Bernabéu, pero creo que se pode enganchar. Non sei se perder contra o Español, perder contra o Villarreal e perder contra o Barça sería suficiente para que o equipo se acabe de caer, pero por rivais penso que esta pode ser un pouco a distribución de resultados do Celta. É un pouco, xa digo, fantasiosa por ver tanto rojo seguido despois tanto verde, pero bueno, a min sarenme 10 puntos, a Alex salenlle 9 e a Mario salenlle 11. Eu creo que cos 9 de Alex non chega e cos 11 de Mario pode chegar. É verdad. Habría que facer isto tamén cos calendarios dos outros equipos perseguidores, pero bueno, oye, máis ou menos. A nosa media sería 10 puntos, porque decir 9, 10 e 11. Efectivamente, ou unha vez máis dando máis razón. Que ben. 10 puntos. Eu creo que en Xetafe
gañamos seguro. Se nos xogamos algo, porque o Xetafe non vai chegar con posibilidades de nada, e sabemos Bueno, como son os derradeiros partidos, bueno, non creo que pero salgan os titulares, moitas eu despedidas, que se eu vai que para aquí. digo, eu que digo, un equipo de Bordalás tal e como é, encima primado porque seguramente vai haber intereses de outros equipos e haberá maletíns por detrás, ollo cuidado, porque corren, Este non é o mítico Exacto, Getafe, este non é o mítico Getafe que se agaza para atrás, o sea, este ano Bordalás foi moito máis valiente, O sea, en plan, non foi sí, o pero típico Getafe de estar bloque baixo seguido nin cousas así. faltalle moita, pero moitísima calidade en riba. Se tapas aos Sí, mediocentros, porque claro. o que máis perigo Sí, ofensivo teñen son Terrache faltalle e calidade, Arambate. E Uche. De sí que lle calidad en falta todas as calidade liñas, arriba. joder. Falta de calidade arriba, pero atrás, ollo, cuidado, porque quer dicir, hai xente aí que xoga con doble lateral no lado esquerdo, bueno, xoga con xente, ollo, cuidado. Quer dicir, está Alderete, que pa min é Jesucristo, que se salise Starfel sería un tipo que eu poñería moita pasta en riba por el. Pero bueno, é complicado porque vai ter moitas mozas, pero madre mía, o Alderete ahora mismo está a un nivel e nunca rendiu mal nos equipos que foi. Xa en Valencia e tal. Bueno, aquí por Jatalín ponos en Twitch que cree que farán falta 12-13. Si miramos os últimos 5 anos en cuanto estuvo a séptima ou octava plaza, está un pouco por aí. O Celta ten 43 puntos, que é pouco, penso, a estas alturas para un equipo que está séptimo. Polo tanto, igual pode tender un pouco a baixa. Pero é que non sei eu se con 53 puntos sería suficiente para xogar Europa. Non sei, botastedes algo de contas de en Eu cuanto que pode sei é que estar... eu aquí dixen que se íbamos a Europa era polos pelos. E que íbamos a estar aí. Eu dixen hai tempo e me chamastes agua fiestas e todo, Pero vai ser jodido, o sea, eu penso que se vai a decidir na última xornada. Enquisa. Atención. Si me aguanto internet. Vamos alá. E dice SGR, yo prefiero Conference que Europa. Eu tamén prefiro Conference. Eu non. Xa o falamos outro día. Eu son moi Europa League, a verdad. Eu prefiro Conference non por outra razón, sino porque a Conference o que nos vai dar é moito futuro, porque vai dar moitos partidos para seguir formando os chavales, para que sigan pillando ritmo e todo. Eso é a teoría. Bueno, Porque se quedas fora na fase previa... joder, pero non que vamos quedar fora, tío. Que os equipos que hai non vamos quedar fora, por Dios. A ver, E os Osasuna? a ver, sí, pero iso esa era outra conference. O sea, non sei cantos años foi eso, pero a conference nova é este ano, de unha fase de grupos de 36 clasifican 24. O sea, Se non te metes aí con os equipos esos que hai, madre mía. se veste as semifinais, pois encima non Claro, vais a fase que- de grupos, pois Claro, é que se fora como de outra maneira, que che toca o grupo da morte, che toca non sei Claro. que, podes ter lío, pois vale. Pero tal e como está por ahora, Dios mío. Enquisa pública no chat de YouTube. ¿Cuántos puntos más hace el Celta? ¿Menos de 9? ¿Entre 9 y 10? ¿Entre 11 y 12? ¿O más de 12? Señores do populacho, voten. Voten. Perdón se algún se ofende se lle chamo populacho, porque xa volvemos a estar co conto de outras veces. Ollo que a previa de Conference, di Xorxe Paz que seguramente foi ver algún país do este europeo, algún partido de previa de Conference. Creeríamos perfectamente. Polo tanto, ollo que a previa de Conference. Porque aparte, a ver como está o Celta pa aquelas. Entre algún que... Correcto. E aparte estou con SGR que di aparte de formar e de mil historias de os rapaces e mil historias e todo iso, tes máis posibilidades que de ganala que Eso desde logo. Europa. Eso desde logo. Pero bueno, tamén tes máis posibilidades de ganar a Liga en segunda división e non por eso queremos estar en segunda. E tamén está o tema da pasta que este ano subiu. Por cada partido gañado Sí, son sí, sí. 400.000 400.000. O sea, por cada partido gañado a equipos de Bosnia, de non sei ya, de San Marino e de Islandia. O sea,
Eu creo, sinceramente, salvo algún partido, porque seguro que vas ter un rival, 2 ou 3 rivais difíciles, pero nos outros partidos estou seguro que se o campo non está moi mal, o gaña o Fortuna. O sea, o Fortuna gaña a determinados equipos europeos. Hostia. E ves a lista de nomes, Pablo, outro día viste a lista de nomes, o sea, Sí, pero como non sei como xogan, decir que vai ganar... eu outro día, cando cheguei de adestrar aos nenos, vin o partido do Youth Gardens contra o Rapid de Viena, que o Jugar, bueno, a Liga Apaixonante. Sueca tampouco é das piores, e o Rapid de Viena pois é un histórico, entre comillas, das competicións europeas. Deixan moito que desexar. O sea, foi un partido vistoso, bonito, pero, o sea, unha banda, o equipo desorganizadísimo, o sea, non ten nada que ver, o sea, quédome antes con un español é mellor equipo que eses dous. O sea, Alex, estamos dicindo que, como digo por aquí polo chat, entre o Rapid de Viena e o Rapid de Bouzas, con cuál te quedarías? Cuidado, porque... Depende se falla ou non. Ou se Fai quedarte... 15 anos co Bouzas. Sí, ou fai un par, polo menos, porque o Bouzas, en fin, que... Bueno, amigos, amigas, que palmou o Celta, non é por nada, non sei se vos acordáis. Preguntan aquí a xente quen gañou a Conference o ano pasado. Pois non sei, a Roma, O a Fiorentina. a Fiorentina. Sí, Eu creo que a Roma. Fiorentina foi. O Inter de Frankfurt fora a Europa League, hai uns anos, creo. Sí. O Inter gañou, non, o Atalanta O gañou Atalanta, a UEFA o A Leverkusen. Europa o ano pasado, sí, ganou o Leverkusen con Conference goles de League. Lukman, hai un golazo de Lukman tremendo. A de Mola. A ver, Conference League ganou o ano pasado. Olympiacos a Fiorentina. Ah, É verdade, ganou o Olympiacos que ganou con... Que lle meteu 6 goles o Aston Villa. Atención. Oye, pero o Olympiacos que o ganou, que está de entrenador aí o... como se chama? Mendilibar, joder, sí, é verdade, que Mendilibar. hai uno celebrando aí por todo alto, no, sí. Joder. pero o ano pasado tamén o votaron, creo, pero tamén Carvallal tamén estivo no Olympiacos, non? Estiveron na mesma tempada Carvallal, Mendilibar e outro. Tiveron 3 adestradores, creo. Pero Carvallal, antes de voltar ao Braga, Estuvo. en Olympiacos. Que Bueno, era un club moi extraño. Tamén, cousa interesante que dice aquí a Pau Seco, dice, como pode ser futbolista e chamarte Alderete? Sora un pouco a carne o calderete. A Fiorentina ganou a Total. anterior Conference League e a anterior 2022 a Roma. Bueno, As miñas fillas ten unha rima con Alderete. Sempre que os coitan na tele soltan a súa fraseciña. e cuál é? Caga e vete. No, que cho digan ellas. Alison, cando veas isto, ven ao salón. E dis a rima, que están aí vendo o programa. Bueno, mañá non hai que ir ao Mañá non hai que ir teñen ao colexio. clase, non teñen colexio. Estivo toda a tarde, pai, vou salir hoy no podcast que mañana non, ya xa, pero saliste fai pouco, o sea, tranquila, non vais vir todos os días. Pero, me prometiste que si non había colexio, iba a ir. Bueno, pero ten que gañar o Celta, para non decir Sacou boas Pero, notas. un momento, ven. para non Sacou escoitar. boas notas. Sacou boas notas, Alison, non? Si sacou Sí. boas notas, digo. Pois joder. Moi boas notas. Pois dalle premio, home, que veña aí polo menos un pouquiño ao podcast. Claro, home. Vaya premio, vir falar dun Celta Español 0-2 ás Che digo. 11:30 da noite. Ai, mamá. Este literalmente O os premio memes Mércores, os memes o teu estos cumple. de Nadal, cando ves un rapaz triste co seu Scalestric e outro que lle regala unha muñeca de trapo todo feliz porque é o mellor que ten. Pois Alex, neste caso, entrégalle como premio a súa filla participar neste dichoso programa para que a Pau Seco diga que a rima de Alison non lle gusta e que non sei que. Bueno, en fin, cousas veredas, amigo. Oye, por certo, Xorxe Paz A miña rima non é. Xorxe Paz di por aquí que os xoves estará en Firenze. En cuartos, Firenze. En cuartos de Conference. Non ves? Este tío non para. Eu non sei que fai este tío da súa vida,
Incluso falei hoxe con Roberto Carlos Carballo da Radio Galega, que me chamou porque lle di un tirón de orellas, e díxome: Xorxe Paz e eu vimos de Barcelona, vai ir ver o Celta a Barcelona, e a ver se me dá para ir a Grela a ver a Unión Deportiva Ourense, ali a Coruña, sí señor. Bueno, en fin. Racho que se crean que es Telecinco. ¿Cómo Telecinco? Que se crean que es Telecinco. Non me entero de nada. Non me entero de nada. Sacar buenas notas está sobrevalorado, hombre. Moi ben, el Celta, moi bendito. Pero neste caso hai que dicirlle a Alisson e compañía que nunca hai que sacar boas notas porque si non sei, acabas aquí. Así que hai que sacar boas notas. Pregúntanos pola Jatalín pola nosa opinión da Conference e a ronda previa, especialmente da ronda previa. Eu non lle teño nada de fe a ronda previa, porque o Celta é que velo xogar contra o Sporting de Gijón a principios de agosto e mete medo, O sea, hai partidos que dices, mi madriña, este Ristich, este Aspas, como están a estas alturas do Brau? Están todos queimaos, non aguantan nada, e vaste por a xogar contra un equipo rumano que sabe Dios o que xogou, o que aposta por esa Pois están os competición. chavales, home. Pois están os chavales. En fin, bueno, oye, que nos están comentando aquí algunhas cousas do partido, xa que Alisson non nos di a súa rima con Alderete, e que o Celta palmou. Volvo a repetir. Non sei si falar de valoracións xerais, si empezar falando xa do plantexamento, porque incluso vin ao salir do partido que Alex non estaba precisamente contento, e creo que por aí podemos ir, porque o partido con grandes erros individuais penso que se perde desde o banquillo. Non sei, Alex, que opinas tú do plantexamento de Claudio Giraldez, e falamos tamén da aliñación no que pois pode destacar a min especialmente o centro do campo, que creo que a todas luces non funcionou, e sobre todo que eu esperaba outro tipo de dianteiro para un partido como este, no cual, ainda por riba, te fartaches a meter centros ao área. Plantexamento de Claudio Giraldez, Alex. Pois, como de costume, na miña alineación coa de Claudio a diferenza foron dos xogadores. Uno era Pablo Durán por Borja e o outro Sotelo por Damián. E a duda de Iago Fer, pero iso tiña tanta duda que non. O de Borja, pois podo chegar a entender que preferas a Pablo Durán pola mobilidade, para que entre xente de segunda liña por sorpresa, pero para iso eu creo que o mellor mediocentro era Ilaix. E que non teñas moita confianza en que Borja gañe moitos balóns por enriba, porque os centrais do Español están moi seguros, pero eu podo mercarlo. Pero ao descanso o equipo pedía Borja Iglesias, pero como comer. O sea, se están en bloque baixo, encima vas perdendo un 1-0, e te limitas a entrar xogando, o tiros de fora do área ou entrar xogando, porque centros ao área non podían meterse, máis dunha vez, tanto Mingueza como Carreira como Alfon, cando estaban perfilados para meter un centro, levantaron a cabeza, veron a Pablo Durán e decidían xogar atrás. Entón, para min, eu non quería empezar por isto, pero como te dicen cando nos atopamos a saída de Balaídos, sabe Deus que para mí Deus son Iago Aspas e Giraldez, que eu non sou resultadista. De feito, aquí está a mostra de que en Leganés saquei a cara por Claudio, en Cornellá saquei a cara por Claudio, e a mí o resultado non me din se o adestrador fixo ben ou fixo mal, pero o sábado para min foi un desastre máis de Claudio, non só co tema de Borja, os cambios a destempo. Doeme moito no corazón, creo que logo tocaremos o tema porque para min ten certa importancia, pero Iago Aspas pedía o troco dende o minuto 25 para min. Non entendo como Alfon é o máis diferencial, e
é a única salida do Celta hoxe en día. Se Alfon non está, o Celta en ataque non está. A segunda baza que temos é Fer López, e non entendo ter tanto tempo no banquillo a Fer López co estado de forma no que está, e así. E logo entendo que é un intocable e así, pero o partido de Mingueza, pois digo o mesmo do partido de Mingueza, sabendo o bo que es. Eu creo que foi con algún pase filtrado e tal o que máis perigo pudo crear, pero para min o partido de Mínguez a nivel actitude está como no Villamarín. O sea, estiven a laudel casi todo o partido, porque na primeira atacaba pola miña por tribuna, de carrileiro esquerdo, e logo na segunda parte o trocaron pola dereita, e superabanlle trote cochinero para ofrecerse en alguna xogada tiña que verlo clarísimo, porque estaba aí a ver que pasaba. O sea, partido para olvidar en todas as liñas. Con Claudio, pois chen falta igual máis valentía, que si tes que trocar a Iago Aspas e a Mingueza no descanso, os trocas e ya está. E máis estando Hugo Álvarez, que non sei como está físicamente, iso non podo saber, pero non sei. Es que para o partido de Mingueza casi era pola súa banda cualquiera. Cambiar o sistema 4-4-2 como fixo logo, non sei, pero non sei. Pero Claudio suspenso para mí neste partido. O plantexamento, a alineación podo mercarla, pero logo cando troca o partido así, indo 0-1 e así, eu agardo máis reacción de parte do banquillo. Mario, non sei se pensas tú tamén nesa liña, se lle botas máis culpa aos xogadores que ao banquillo, se ten máis que ver os cambios ou a capacidade reactiva e non tanto ao plantexamento de inicio. Que valoración faz nese aspecto? Bueno, eu primeiro que... Nada, non quito culpa aos xogadores, No. Existe a hora de... Falaremos pero despois. os xogadores na mesma liña, o sea, todos por igual para mí. A ver, eu quero empezar dicindo que os equipos rivais tamén xogan. Eso para empezar. E a verdade é que un xogador, o sea, Dios mío, un adestrador como Manolo que viña contento co seu equipo porque últimamente estaron facendo ben, e aparte pues, o resultado que sacaron contra o Rayo foi espectacular. Hai que pensar en que o Español a nivel ofensivo non fixo nada. Regalamos un gol e o outro foi en parte mala defensa do Celta, moi bo acerto do Español. Pero quero dicir, o Español ofensivamente non fixo nada, pero defensivamente foi un espectáculo a maneira de defender e de loitar, o posicionamento, as axudas e todo. Sobre todo porque saben perfectamente que cando acumula moita xente atrás, e sobre todo no medio, o Celta atragántaselle moito, porque polo lado dereito está Iago, pero é un Iago que non ten desborde xa, é un Iago moi creativo, é un Iago que pode ter moito pase, pero que claro, tú podes ter todo o talento do mundo, pero se tes que meter un fío por unha agulla a sabe Dios cantos metros, pois é imposible que o metas. Quero dicir, Iago non pode facer eses certos milagros. Por iso cando seguiu un pouco Fer López, esa revolución, ese cambio físico, ese xa non só físico, senón esa disponibilidade para tirar desde fora, para moverse máis para dentro con explosividade, creoulle moitas máis ocasións de peligro ao Español que cando estaba Iago, por poñer un exemplo. E Alfon, o que estaba claro é que xa lle saben a matrícula e en espacios tan cortos, eu cada xogada que estaba encarando o lateral dereito, o seu compañeiro estaballe facendo cobertura xa bastante para adiante, o sea, quer dicir, xa sabían que se iba a ir para dentro e que iba a intentar tirar, pasar ou calquer cousa. Entón, cando Claudio intentou o 4-4-2 e meteu a Alfon por banda bastante interesante, pero un pouco tarde xa todo para facer. De inicio non creo que seña moi mal plantexamento, pero quero dicir, é un pouco
pecar na mesma Que te pedra que xa chirría? pecamos contra outros equipos. Que te Que me chirría? chirría? Pois sobre todo que non haber sacado a Borja. Creo que era un partido especialmente para él, o sea, un partido no que vas ter moito balón, que vais a ir rebotado, que vai ir algún centro, algún tiro, algún enlace, vai ser un, un partido no que dentro da área pois vai haber ese tipo de situacións e alguén como Borja non pensa dúas veces en tirar. Tamén o fai Pablo Durán? Sí, pero non é un especialista que che sepa No. protexer ben o balón, non é un E especialista que che viuse. sepa mover tanto de cara, porque quere decir, eso requería o mellor, pois, un apoio de Borja que simplemente deixe un balón de cara para que tire Yago ou para que calquer outro poida facer ese tipo de ocasións. Foi o que máis me chirriou, sinceramente, porque o resto, pois, máis ou menos non o vía tan mal, pero o de Borja si o vin tal, e despois intentou que Sotelo se soltase un pouquiño máis en posición hacia arriba, pero non lle saían as cousas. Creo que non estivo demasiado cómodo Sotelo, que non o fixo demasiado ben, a pesar de que é un gran xogador, pero quero dicir, penso que Sotelo as capacidades que ten non son dun mediapunta. O sea, inda que teña unha vocación ofensiva clara e teña moi bo último pase, senón que eu penso que explota as súas mellores condicións cando está uns metros un pouquiño máis atrás. Entón eu creo que bueno, que faltou esa profundidade final que se consigue pois ou ben polas dúas bandas encarando e facendo 2 contra 1 como é o que pretendía Claudio en moitas ocasións e todo iso. Eh, pero bueno, pero bueno, quero dicir, Xa. cando xa se che lesiona Starfel, Sí, jodido, jodido. caiche un gol en contra, eles xa se sinten máis cómodos con todo iso porque saben que o Celta se vai desprotexer máis atrás. A verdade é que non se nos puxo, independientemente de que o partido xa fora non demasiado bon e non iba a ser cómodo para o Celta, non se nos puxo nada de cara. Así que, bueno, pois eu creo que non é tan mal partido do Celta, é un partido de moito mérito do Español, pero quero dicir, non é nin un bo partido obviamente, porque non foi bo, pero tampouco creo que fora un partido catastrófico ni moito menos. O que pasa é que bueno, pois faltaron certas cousiñas, certos axustes que nos deran un pouco máis desa profundidade. Tamén se chega a entrar ese tiro de Fer López ao longueiro, Sí, se podía haber revolucionado un empatado. pouco máis, o partido, porque nos últimos minutos, menos aire, máis espacios, diferentes cousas, houbese cambiado o partido, pero bueno. A ver, a realidade, Mario, é que as puras estadísticas din que o Español tirou 5 veces e o Celta 16. Exacto. Pero De bueno. todas maneiras, fáltame ese tipo de tiros máis claros, esas ocasións máis claras. Tiramos relativamente Eu recordo 4. pouco. Recordo 4 tiros. Claro, decentes. relativamente pouco, porque decir 16 sí, pero de que maneira? O sea, quero Sí, decir, sí, teñen que sí. ter tiros un pouco máis claros e con máis perigo. Por eso, Bueno, quizáis, é o que digo, un tipo como a Borja que fixe moito os centrales, e gustoume moito a idea de que houbese cambiado o 4-4, pero claro, sempre cando metas a Borja para rematar esos balóns. O sea, para min é iso. Que pasa? Que tamén estaba condicionado o tema. Claudio sempre é un entrenador que cada vez que un xogador ten unha amarela é moi tajante con esas cousas, suele cambialos. con Javi. Sí, como Javi. E a lesión de Starfel tamén condicionou moito o tema dos cambios. Estou seguro de que houvese entrado Pablo, pero bueno, para min Pablo é o que digo, xa tiña que haber entrado de inicio. A verdade é que, como dis Mario, saliu todo bastante mal, porque falaremos ahora de nomes propios. Si empezamos pola defensa, non sabemos como sería o partido de Starfelt. Decía antes Nurirlo que si nos dixeran a principio de tempada que íbamos a estar a estas alturas, o firmábamos. Claro. Bueno, si nos decían, Totalmente de acordo. Si nos decían que íbamos a votar tanto de menos a Starfelt, tamén igual flipábamos a principios de ano, pero a realidade é que non estaba sendo un bo partido de Marcos Alonso. Creo que non acabou sendo un bo partido de Marcos Alonso. Diría incluso que pode chegar a ser o peor partido ca camiseta sí, para min tamén. do Celta. E se non tes a un imperial Marcos Alonso, se che cae Starfelt e se che acaba caendo Javi polo cartón amarelo, o que queda claro é que cambios de debuxo aparte, unha defensa, o sea, hai moito salto entre os tres titulares e os 2-3 que Bueno, o siguen. a ver,
non sei se é tanto decir o salto ou iso, pero refírome, eu creo que tamén, por exemplo, Carlos Domínguez está máis acostumbrado a ser o suplente de Marcos. Está máis acostumbrado a xogar nesa demarcación de central esquerdo. Bueno, E por iso aí foi como unha especie de parche, porque ninguén se esperaba que Starfel pasase iso con el, pero para min, por exemplo, é que estou seguro que se estivera Joel neste partido houvese sido moi diferente, porque Joel está moi acostumbrado a xogar nesa posición e aparte home, Carlos xogou ten. no medio tamén. Hai que non hai que Sí, pero exculpar bueno, de, bueno, este rapaz non é no, súa pero posición, hombre. neste sistema de tres non ten nada que No, ver, non ten nada tengo que ver. que contar que Carlos non coincidiu con Sir Áldez. Entón, Correcto. este é un sistema novo para Claudio, o sea, para Carlos igual que para os demais. Sí que é verdade que Carlos, se non me equivoco, os dous primeiros partidos da Liga os xoga de líbero, pero logo sempre saiu por Marcos e eu estou de acordo con Mario. O perfil de Carlos, o sea, non ten as cualidades para ser o líbero do Celta, pero penso, para min xusto eso non foi cagada de Claudio, porque a Jailson creo que pasa aí un pouco o mesmo. Se o pos de como sustituto de Javi, pois está máis acostumbrado, sense, pero sendo o último home, eu creo a priori, pero dame a mesma confianza aos dous, o sea, moi pouca. Entón, creo que Polo estábamos tanto, quedamos jodidos en que por si a Starfel lle é un resfriado, o seguinte que ven por detrás é Joel moi Lago. inferior, moi inferior. Para xogar Joel aí Lago, comigo. no, pero eu creo que Joel, solo por situacións e por forma de xogar, porque sabe manejar e sacar o balón desde aí, por moitas situacións, eu penso que se estuvese Joel, vamos, que seguro que houvese feito moi ben, houvese destacado, estou segurísimo. E o tema tamén eu estou seguro acaba que de decir aquí, a pausa, Carlos xa demostrou que é un central non sei se é mal ou moi aseado, non sei o que quere decir. O de onte non se entende. Pois eu sí que entendo, porque se vos fijades, a xogada que ten el é no perfil dereito. El é zurdo cerrado, o sea, en plan, se lle ve que moi de sacar polo lado esquerdo, o gesto técnico que fai, pois precisamente invita a iso. Unha, porque queren sacar sempre o balón xogado, e dúas, porque é unha situación no lado dereito a que non lle ven ben, a que non está acostumbrado. Entonces quero decir que Bueno, Mario, eh, sí, pero, amigo, xogas en primeira división, tens que ter dúas pernas. Xa, pero é que estás si falando do fixeras todo, primeiro gol, non? si estiveses atento, o sea, quer decir, a calquer cousa, se sacases ben o balón, se non sei que, non xogabas no Celta, xogarías no Madrid ou no Xa, Barça ou pero si xogas así todos os partidos, xogarías na Unión Deportiva no, Ourense e veremos, e veremos. no, xa, pero quero dicir, o tema precisamente é o que estou explicando, que Carlos para min está fora do seu sitio, o sea, non creo que seña un perfil. Eu tamén pensaba máis en plan, pois sí que pode igual xogar no centro e tal, pero é que unha de dúas, ou lle faltan partidos ou de verdade non vale para esa posición, porque a verdade é que onte estivo un pouco Bueno, e a pregunta é, por que non estaba limpo, Joel bueno. Lago onte? Pois boa pregunta. Eu que carallo sei. Porque non se podía prever, eu creo, unha baixa de Onde Starfelt, pero xogaba eu o estou Sepultura? seguro En que Segovia. no Camp Nou Non chegaba Joel Lago a Segovia hoxe para xogar a media tarde por vir co primeiro equipo o día anterior. eu creo que sí, pero por esa regla de 3 tes que llevarlo en todos os partidos. Pois igual, si é mellor central para máis cousas, Joel Lago, habrá que levar a Joel Lago. Igual. Eu estou seguro que o ano que ven vai formar parte da plantilla como sustituto de Starfelt, aínda non se falou diso, pero é o único, se Edu non está, é o único que pode xogar de líbero. Bueno, Sí. o tema é que a min, independientemente de que me parece un cagadón lóxicamente no gol de Carlos Domínguez, creo que non deu seguridade en todo o partido. Sabendo todo iso, outra vez a cantidad de paus que sabemos que se van levar os rapaces máis xóvenes por parte dos afeccionados do Celta, penso que é desmesurado, realmente. O sea, Totalmente. creo que di, o Celta digo xogou aquí en moi absoluto, mal sí. como para falar solo de Carlos Domínguez cando, bueno, pois eso, coas súas limitacións ou cos seus perfis e demais, non xogou onde está acostumado a xogar.
E demais, Eu creo eu creo que o eu cambio era creo que Jason, ollo eu con isto, eu creo non que é o primeiro partido que vexo que a liña defensiva, os tres de atrás, esos tres que esteñen especialmente mal. peor que outros partidos, porque decir, ata Javi non me acabou de gustar como estivo. E mira que non foi probablemente seña dos tres o máis salvable, pero aínda así non é o Javi que nos coñecemos ou que nos iluminou ao principio da tempada e todo iso. Aínda Pero que iso eu creo, estando de acordo contigo, para mí os tres estiveron unos máis que outros, pero mal, pero eu creo que condiciona totalmente o de Starfield, porque pasas Home, claro, de estar xogando sempre con Starfield ao lado, sexa Marcos Alonso ou Javi, e Charlie pois entrou como entrou. A ver, eu non estou no discurso do celtismo de que non vale, non tal, é mellorable, por suposto. Non é o mellor central que tivemos, pero eu creo que Carlos leva xa 4 anos, creo, que dende os primeiros partidos foron xa fai 4 temporadas, rendeu sempre moi ben. Para min, moi ben. Sin ser Marcos Alonso, pero non chegou aos niveis de ser, non sei, non sei que exemplo poner, pero non sei, Fontás nos seus peores partidos, buf, Unai Núñez nos seus peores partidos non chegou a eso. O sea, Carlos, eu creo que igual en dous partidos foi o mellor, pero nunca foi o mellor, pero tampouco foi o peor. Entón, para mí bueno, é cuidado, un central válido para a primeira división. cuidado de Para non min ser sí. o mellor. O que pasa, Eu recordo algún partido solto por aí, incluso sí, por un eso, día contra o Barcelona e tal. salvo en un ou dous partidos, salvo en un ou dous partidos, que sempre está no sete, por así decirlo. Pero es que non é o seu perfil. A historia pareceme similar a de Joel Lago en Mendizorroza. A xente botouselle correcto. encima, pero es que Joel Lago, o seu perfil Non non é o estaba de Vitor. exacto, non xoga aí. Entón, para mí é isto, que quitando iso, pois para min Carlos non falando del en xeral, senón neste partido, para min foi, eu creo que é moi difícil negalo, pero foi o detonante do mal partido do Celta, porque faltou seguridade, esa falta de seguridade que igual noutros partidos pois deu Guaita, que estivemos falando tal, pois neste partido a É que tivo que nesta non a deu. dar Carlos. Entendo porque non só sin ser o seu perfil, senón que Marcos é tan indiscutible, Starfel é tan indiscutible que é dos poucos xogadores da plantilla que non está entrando nas rotacións. Entón, de repente, estás a xogártela con espazos, con dos dianteirazos, que para min son os dous dianteirazos. A plantilla do Español para min non é ninguna maravilla, pero Puado e Roberto xa os podían dar para o Celta. Mañana mesmo. Entón, pois eso. Que Carlos pois tivo un partido desgraciado, por iso non vou decir que sobra no plantel o que non sirve, porque demostrou todo o contrario, leva máis de 20-25 partidos en primeira división, pero do sábado é para borrón e conta nova. Eu creo que ten un teito máis baixo que outros centrais, realmente, do Celta. Pode ser. Pero Estou por iso dicen que non é o mellor, pero é válido. máis Para min é válido. máis alá diso xa digo que tes que dar seguridade e tes que ter unha liña defensiva moi forte, porque o Español tirou a porta 3 veces e meteu 2 goles. O sea, este ano non podes esperar que o teu porteiro nesas ocasións de 70-30 ou 60-40 saia a favor do Celta. O sea, si chega un mao, xa sabemos que vai ser gol en contra. Polo tanto, pues creo que ainda cobra máis peso a defensa, porque o tema de Guaita, bueno, diría que cumplidor tirando abaixo. Non sei se pensades como a min ou se ainda confiades en recuperar un Guaita que poda darlle puntos ao Celta. Para min a portería é un posto a reforzar clarísimo. Xa houbera reforzado eu este verán. Reforzar ben, nada de 2,5 millóns, 3 na Liga Argentina ou cousas desas.
Pois eso, pero a ver, a idade non perdoa a Iago, pois vais a Guaita. Sei que os porteiros soen durar máis, ten máis durabilidade por temas obvios de físico, pero de Guaitas a tirar unha temporada cun portero titular, que si fose suplente con un soldo acorde a ser suplente, eu non lle faría ascos, aínda que eu non sou máis de Iván Villar, porque sei que Guaita nunca xamais vai cobrar o de Iván Villar. Para min é mellor portero Guaita, pero como segundo porteiro, si ten no mismo soldo, podes darme a Guaita, pero coa diferencia que hai, porque Guaita, por moito que se baixe, Guaita é do top 5 da plantilla. Do plantel, perdón. Entón non creo que esa baixada de soldo sea moi acorde a un porteiro suplente que, bueno, se dan as cousas ben e os respectan nas lesións, pode xogar a Copa de Europa. Pero é un forzar, porque para min tirar cun porteiro de 37 anos toda a tempada é un risco enorme. Xa a punto estivemos de tirar toda a tempada con Iván Villar de titular polos problemas de ombreiro que ten. Sí, señor. Mario, algo que rescatar da portería? Na portería, pois eu coido que co que cobra Guaita o rendemento que non é malo, pero tampouco é bastante regulero, pois está claro que hai que facer algún cambio ou mirar algo, está claro. Xa que non nos fixo o Celta caso a nós aquí, que recomendábamos a un señor Augusto Batalla, que lle saiu en 1,6 millóns de euros ao Rayo Vallecano. 1,6, o sea, que non é nada. Que non é nada. Que podía bueno, pagar tamén o Unión Deportiva eu pase do 60%, non me acordo. Déixate de rollos. Pero bueno, da igual. Rayos 2030. 1,6, por Dios. Xa que non nos fai caso, eu non sabía nada, non sei que me dixo que... Atención, outro claro, nome. Leo Román, que sí. é un porteirazo, o seu pai xogou no Celta. Eu non o sabía. Algo ten por aquí, non? Era descoñecedor diso, pero bueno, podría ser, claro, un rapaz que pode ter unha vinculación co equipo do Celta por seu pai e todo iso, e se pode sentir as cores e ser un porteiro que aporte moito por moitos anos aquí, sería maravilloso, por poñer un exemplo de alguén máis ou menos, quer decir, porque o Mallorca ahora mismo ten pois dous porteiros que son titularísimos para min. Calquera dos dous serían dous porteirazos. Entonces, por exemplo, Leo Román sería un nome interesante. Bueno, non sabía eu do tema de que o pai xoga no Celta. 24 aniños, Unha dúbida con este tema. A mí no que me chegou é que ten familia galega, pero iso de que o pai xogou, cando? Porque eu recordo todos os porteiros do 90 e non recordo ningún Román. Igual é o seu avó, pode ser? Espera. Porque no 90, pois... Vamos a buscar información que eu busquei. Diezma, Maté, Cañizares... Voy a informar onde tengo que informarme. Xa te digo que nos 90... É que claro, fuche dar ca Wikipedia. Comenzamos os 90 con Cañizares, con Prats... Mira, escoita. El apellido Román es sinónimos de buenos porteros. Bueno, xa o tipo aquí que ben escribe o fillo de puta este. Vicente Román, Vigo, 8 de agosto de 1964, defendió la portería de equipos como el Celta, Murcia o Yeclano, antes de recaer en el fútbol ibicenco, Peña Deportiva, bla, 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 bla. A ver, non creo que xogase moito, pero algo debeu de estar como porteiro. Igual foi algún paso furazo que sei. Foron nos 80, que un xa ni nabía Probablemente, sería porteiro suplente ou eso non sei, pero non xogaría moito, pero bueno, se está vinculado aí e o pai é de Vigo. Que viene, dice, que viene. Pois xa temos porteiro, macho, dá gusto. Este señor Garcés vivindo do aire, macho, que barbaridade. Para a defensa, quen ficharía a Mario? Bueno, Mario, non te aventures tanto que despois hai un vídeo que facer un par de meses para a defensa, eu creo que botou un nombre antes. Alderete, xa dixen. Que ficharía, sí. Mira, que está aí. Que vamos a acercar a Alderete. Sí.
Caga e vete. Sempre din eso. Estaban escoitando, pero estaban feando e Entrada estaban espectacular, escoitando con retraso. Aporte espectacular aí. Literalmente cagou e foise Alisson, Ni máis ni menos, sí, No, señor. está aquí. Bueno, por certo, a miña forma esta de falar a pausa e co que a veces agora leo falando, recórdame tanto a Fou, pero tanto a Fou Celta, pero tanto. A ver se vai ser a Fouza. En fin, quen sabe, pode ser Onde a Fou andará? infiltrado. Onde andará Foucelta? Onde andará Foucelta? MVP din por aquí Alex Celta. En fin, bueno, eu creo que Alisson despois do que tuvo que escoitar o seu pai o día do partido debeu quedar asustada, porque eu, mira que me crucei, parecía unha familia destas de película de Prime Video ou algo polo estilo. Home, Alex, que tal? Eu iba cantando algo en plan cagome na cona da bella. Bueno, eu iba desquiciado, completamente desquiciado. Aparece Alex, que tal? O partido que? Bueno, é que me deron e digo, este tío, o que debeu berrarlle este tío o árbitro, sabe Dios a que? Que tal se portou o teu pai, Alisson? Durante o partido. Ui, dalla risa. Pois estuvo moi enfadado por o partido que fixemos. Con razón. Alison, pero digo eu, teu pai é moito de decir palabrotas cando se enfade e berrarlle por ali berrar palabrotas ou berra así cousas moderadamente? Berra. Depende. Berra, aí o deixa. Depende. Que os partidos do Celta, o que eu digo, non se repite, se escoita, pero non se repite, elas non din Hai palabras. cláusula, hai cláusula a partida do Celta. Hai castigo, pero sí, deu a cara e algo sempre escápaseme. É complicado. A min pasoume hoxe algunha cousa. Tamén se me escapou a mí hoxe co meu curmanciño pequeno vendo un Arenteiro Ourense Club de Fútbol. Algunha cousa se me escapou tamén a mí. Por certo, di por aquí Xorxe Paz, deixanos o dato, o pai de Román era suplente no Gran Peña nos anos 80. Nen xogaba no Gran Peña e non debutou en partido oficial no Celta. O sea, que o que escribía eso Mario Seijas de que era un apelido de vos porteiros é un cantamañanas. Porque non estuvo pelo. O sea, sería para hinchar e facer a pelota. Suplente no Gran Peña. Coñezo eu o porteiro suplente do Gran Peña de hoxe. Sí, señor. Martín do Campo. Bueno, en fin, cousa Pero a familia galega ou non? algo terá por aí. E se non ven igual. Sí, o pai naceu en Pero Vigo. a ver, Galeguizámolo. Abdón Prats non creo eu que teña moitas gañas de venir ao Celta e o seu pai tamén xogou no Celta. Bueno, O sea, seu tío. e Miquel Merino tamén Que pode vir. Prats que de Abdón. Eu creo que... Tío, eu creo que era tío. Creo que tío, sí, creo que tío, sí. Estou seguro. No, pai seguro que non. Bueno, ven Rafiña Alcántara Pero tamén. Volverá Rafiña Alcántara. ¿Qué será de Rafiña Alcántara? Dios mío. Mira que intento. Sen equipo está agora. Está sin equipo, sí. Pero creo xa casi está medio retirado, parece. Se acaba de ganar cartos, se estivera aquí, A Kings League. A Kings League. A Kings League, pois é un amago, porque eu puño a xogar nun momento. Porque non sei vos, amigos e amiga, pero o centro do campo do Celta, Fran Beltrán, que se liu elixido polo Celta, bueno, pola xente que votou, MVP do partido, Fran Beltrán, alabados a Dios, manda carallo na Habana, pois acompañado dun Hugo Sotelo que recibía con 5 metros a redonda de perímetro libre e que nunca fixo nada diferencial, ou polo menos en favor dun ataque prometedor do Celta. Creo que foi unha das liñas que non me disgustou como pudo ser a defensa, pero desde logo decepcionoume non ver un pouquiño máis, sobre todo de Hugo Sotelo. Penso que estaba o partido para Damián, acabou entrando Ilais Moriba e Damián sin un solo minuto. Volvemos ver que Ilais Moriba lle custa moito tirar a portería, por algún motivo, non entendo por qué, porque destacábamos o seu gran golpeo desde lonxe ao principio de tempada, pero desde logo, Alex, o centro do campo non é porque seamos os tres
espero que Alisson tamén, damianistas, moi fan de Damián, pero eu esperaba outra cousa no medio, a verdad. A dupla Sotelo-Beltrán pode ser unha das que máis se repetirán este ano, pero visto non estaba para xogar este partido, creo eu. Eu estaba máis na tesitura de que pensei que de verdade iba a optar por Damián Sotelo. Fallei aí nese aspecto, pero de verdade sí que creía que como iba a ser un partido do Español en bloque baixo, pensei que Claudio no medio do campo iba a querer dous xogadores que fosen de movimento rápido de balón. Para min, quizáis é un dos debes que ten Fran Beltrán, que necesita como 3 toques ou 3 giros ou 4 para as decisións e que ralentiza bastante o xogo. Por iso lle dá tanta velocidade Damián ao xogo, porque xoga fácil, porque cumple con un 90 e pico por cento. Creo que sub-21 saiu un dato aí atrás que estaba entre os 4 mellores de Europa Sí, señor. en porcentaxes de pase. Como non Claro, gustar. o sea, en plan, faino rápido e dalle moita velocidade. E Hugo Sotelo, para min, quizáis o tema é o que digo, que se está 3 metros máis para atrás e recibe o balón cunha ventaxa para poder xogar a cara adiante, é moito máis perigoso que si ten que coller, controlar e girarse e facer maxia, o sea, quero dicir, non é precisamente o don de Sotelo, eses giros, ese tal. Sotelo é un xogador que si ten o balón controlado cara adiante é un excelentísimo pasador, é un xogador que ten moita clarivencia para pasar, pero que claro, que con outros aspectos lle costalle máis, pero bueno, eh, pareceume que igual aí Beltrán sí que para este tipo de partidos igual eu non optaría por el. Queda sempre un pouco curto. Tamén hai que dicir que Beltrán, outro dos debes del é que non dá os pases aos compañeiros para sacar ventaxas. Quero dicir, sempre dá o pase, non nos dá mal, pero non lle dá un pase ao mellor ben medido cara adiante para que o seu compañeiro teña as facilidades todas de poder sair, tocar o balón, o sea, de facelo máis rápido para que poida facer os controles orientados os compañeros pois moito mellor e máis rápido, etcétera, etcétera. Sempre ás veces pois fai como ese tipo de pases que sí, van ao compañeiro, pero que o compañeiro tense que girar ou facer dous toques, Mal, cousas así. curto. Cousas, É que non lles dá pois con ventaxas, quer dicir, aí hai a diferencia entre a veces entre mediocentros bons e xente espectacular, o sea, entonces hai pequenas cousiñas de Fran que niso, claro, o mismo que noutras, destaca moito máis que os seus compañeiros abarcando o claro. campo, por exemplo, para defender ou iso, é unha peza fundamental. Eu, por exemplo, ao mellor contra un Villarreal si poño a Fran Beltrán, pero neste partido en concreto contra o Español, pois pásame como con Borja, que eu creía que era mellor, estando Damián, estando xa na forma que está, penso que debería haber xogado Damián e tamén apostaría por Sotelo. A pesar de que non acabou de facer un gran partido Sotelo, pero a min pareceme o adecuado, vamos. Alex e Alisson. Pois como eu dixen, eu tamén houvese optado por Damián Sotelo, pero eu entendo que Beltrán coa segunda parte que fixo en Mallorca pois é moi difícil sacalo do 11. Tamén che digo, eu creo que podo entender o que quiso Claudio, porque aínda que para min Damián é o que é o mellor non sei, lanzador, o mellor filtrando pases, o mellor 10, por así decirlo, e Sotelo, eu creo que Sotelo puso para pois iso, para dar pases máis claves, para que se descolgase máis que Beltrán así, pero para min o partido do Beltrán, o MVP, pois bueno, iso é o que opinou a afición celeste, Ou sabe xa Dios está, que pero para min non foi para nada dos seus mellores partidos. Sotelo tivo un par de cousas, detallitos, un cambio de orientación de unha calidade brutal e así, pero foi inoperante a la hora da verdade. Faltou tirar tamén son os dous que máis tiran de fora de área. Ilais a veces dalle a vena e tira unos trallazos brutais, pero Sotelo e Beltrán a mínima que ten tiro só en tirar.
pero tampouco hubo tiros de fora da área. Para mí, no medio campo, como en xeral o partido, es que o discurso é o mesmo para min para todas as liñas, porque os atacantes para min neste partido tamén levan. Foi un desastre todo, o sea, todo. Para min é verdade que non foi un partido igual, si te pos a mirar, merecer perdelo, pois pode que non, pero xogouse todo o rato ao que quiso o Español, o Celta non estivo ben atrás, non estivo ben no centro do campo e non estivo ben atacando. Que merecíamos perder se ves o partido? Non, pero se analizas o que quiso cada un que pasase, dende o minuto 1 ata o 90, eu creo que pasou o que quiso o Español. Sí, E o medio campo neste caso non axudou. E sorpréndeme que Ilais pois non tivera eses minutos que eu creo que tamén co partido perdendo e así, pois facía falta máis físico, máis tal, se o de Beltrán e Sotelo non funcionou, pero iso, pero para min neste partido, para min era clave sacar a Damián por iso, por dar velocidade ás xogadas, por non ter que levantar, sabes que están en bloque baixo, e se ti circulas moi lento o balón, non vais a hacer dano ningún. E Damián, aínda que non sexa un delantero que remate, un extremo que desequilibre, un media punta que dé o último pase, Damián sempre fai as xogadas máis rápidas cando pasa polas súas botas. Eu creo que, aínda que sexa pase atrás, cambiar a banda, si vas pero cambiar o a debuxo, primeira non controlar e cambiar de banda, porque entón iso pasou moitas veces, que Sotelo levantaba a cabeza, Beltrán tamén, cando recibían, xa sabía a defensa do Español que iba a ir para a outra banda, e podían non me sale podían bascular a trote casi. Entón con Damián iso non pasa, porque Damián según recibe xa está dando xa moves máis é a outra defensa. historia, Damián. Damián eu creo que é un punto de apoio para o resto de compañeiros. É que eu boto tanto de menos un xogador así que non entendo por que non é titularísimo neste Celta, porque penso que pode potenciar non só o seu compañeiro no medio campo, sino o resto de compañeiros que ten tanto por atrás como por adiante. Pero bueno, Damián, recórdame a Iago Aspas, fallanos, o sea, todas as xogadas que pasen polo seu pé melloran. Cando pasa a xogada polo pé de Damián nunca empeora, sempre mellora. Pero aparte que especialmente contra un equipo que está tan cerrado, quero dicir, cando lle faz daño a un equipo? Pois cando abres espacios. Se o balón ten que circular dunha banda a outra, con Damián vai ir moito máis rápido que con outro centrocampista dos que temos. Entón, pois, para min quizás esa é a diferencia, sobre todo nun partido tan específico como este. E bueno, agora quero facer unha pregunta á nosa tertuliana. Eu teño outra. Digo, Alisson, de Damián, Fran Beltrán, Hugo Sotelo e Ilais Moriba, cal é o que máis che gusta a ti? Era a miña pregunta, exactamente así, exactamente igual formulada. Pensa ben, Alisson, porque podes quedar vetada para sempre da historia desta canle. Cal é o que máis che gusta desos catro? Damián, Beltrán, Ilais ou Sotelo? Eu creo que Damián. ¡Bravo! Esa, aí estamos. Aí estamos, Alisson. Todos con Damián, todos con Damián. Ovellas no chat todo o mundo, por favor. Que nivel, macho, que nivel. Aquí temos tertuliano, macho, dun nivel. Xa si lle complica, Estoy entre Sotelo ou Ilais. Con moito criterio dito, por suposto. E de último, bla bla bla. Como puñan por aquí, bla bla bla. Sí, señor. Mira, que contestan os nosos tertulianos tamén. Pois máis ou menos como Alisson, di por aquí Alex Celta. 1 Damián, 2 Sotelo, 3 Ilais, 4 Fran. A verdade é que Fran non entra nada pola vista. O sea, é un centrocampista que... Bueno, será moito máis agradecido para o entrenador que para o afeccionado, que penso que é algo que, bueno, pode ser máis positivo ou negativo, non o sei, pero desde logo penso que lle falta unha marchiña para a primeira división, para xogar no Celta tantos partidos como leva,
pero bueno, non sei, que si leva 200 partidos, quen son eu para enseñarlle a Fran Beltrán como se xoga a pelota. En fin, Damián e Lais parece a mellor combinación, dije Dalin por aquí, Fran, a ver. A ver. Imos a falar ben. O sea, Fran, se a min me dis bueno, a ver, es que con nivel de Ilais últimamente, pero obviamente Ilais ten un teito moito máis alto que Fran. Pero a ver, Fran para min é titularísimo en 10 equipos de primeira división perfectamente. O sea, ti poñes a Fran incluso no Xetafe, que Milla, Arambarri son moi bons, pero eu creo que Fran ten no coai e Bordalás inventaríase un tribotazo de manual. No Rayo Vallecano, no Mallorca, en cantos 3-4-3 xogaría Fran Beltrán? máis validísimo para a primeira, Lo que pasa que a Fran, pois iso, eu creo que non é desmerecelo, porque para min, o sea, eu Fran teñole moito cariño e para min é moi bo xogador. Lo que pasa que igual o xogo do Celta e o xogo de Xiraldez non é para Fran Beltrán. Pois aí está. Entón, Beltrán ten que ter un tío ao lado e outro diante, ou dous diante, pero un ao lado, empezar a xogar a pelota. Igual con Rafa Benítez, por poner un exemplo, o Cochacho, a todos incluso. os celtistas nos parecería igual mellor o máis válido para o Celta Beltrán que Sotelo e Damián. Pois pode que ser. Depende ao que xogues tamén. Bueno, e aquí con Giraldez depende do equipo que che veña tamén, o sea, quero dicir, non é que tal. É que estamos falando de que o que digo, Damián é unha ferramenta específica, Sotelo outra ferramenta específica, e Lais tamén é moi específico. É dicir, por exemplo, contra o Villarreal, igual eu sí que sacaría esta dupla que sacou de xogadores hoxe. Onte. En plan, un Antronte, Beltrán Moriba, Antonte, correcto. Un Beltrán Moriba eu sacaría o mellor antes contra o Villarreal que non contra o Español. Entonces, pois depende, eu que sei, que depende moitas cousas, pero por qué? Pois porque Ilais en conducción de balón, aparte de que sabe que tal, pero tamén ralentiza máis o xogo. Fran abarca moitísimo campo e o que máis equilibrio defensivo dá. Damián é probablemente o tío máis intelixente no medio campo e o que mellor fai circular o balón a nivel rapidez. Sotelo é o que mellor capacidade de pase ten polos desplazamientos, pola precisión de pase e pola facilidade para xogar cara adiante. Entón, cada un ten as súas virtudes e os seus defectos, pero son catro centrocampistas espectaculares e hai que pensar que creo que Beltrán que ten 25 anos ou por aí. O sea, en plan 25 ou 26, pode ser. O que pasa é que ten dúas fillas, está casado. E os outros tres teñen 21. Bueno, en plan, para min é unha gran noticia esos datos, pero bueno. Hai que ter paciencia, o único que hai que pensar é que según o equipo que veña, pois será mellor poñer a uns que a outros. Igual que cando che ven algún equipo é mellor poñer a Borja que a Pablo Durán, pois igualito nas outras cousas. Eu teño algo que decir ao discurso de Mario. Para min cóstame moito elexir o rival, o partido, como queras chamarlo, no que Damián non entre no 11. É que eu penso como a ti, nese aspecto. Contra un Barcelona, un Madrid que primes máis a recuperación do balón que outra cosa e veas que non vas poder quitarlle o balón. Pero para min Damián, sinceramente, sea de un estilo de xogo, para min Damián contra o Villarreal de cabeza, contra o Sevilla de cabeza, contra o Xetafe de cabeza, non sei, es que para min Damián no sistema Claudio é intocable, para min. Entra ben, a verdade. Bueno, hai que pensar que tamén cantos partidos xogaron ao principio da tempada Beltrán e Damián xuntos e a tempada pasada resultaron en victorias para o Celta e o Celta xogando ben. Que eso tampouco consideramos, Claro, es que eu non digo nada de Beltrán, eu digo que Damián en todo, claro. Logo depende do partido, pañante de Beltrán. Eu opino igual, eu para min, no meu equipo, Damián probablemente xogaría sempre tamén. Pois nada. E logo ver se metes a Ilais, a Sotelo ou a Beltrán, pero... E en cambio pode ser o que menos xoga.
seguramente. ¿No? Si votamos contas, incluso restando algún Sí, partido pero pola situación que tal, creo que é o menos Sí, no, pero bueno, importante. eu creo, a ver, eu teño moito, sempre o dixen, nunca metirme neste tema porque pasoulle o que pasou e non digo nada, pero a ver, se te pos a mirar antes de que pasase iso, tanto xuntando os partidos da tempada pasada e o comenzo desta, Damián era intocable. O sea, dende Sevilla, o primeiro partido, refírome, Beltrán foi intocable no Celta. Eu creo que a tempada que ven vai a serlo igual. Atención, unha pregunta que vos fago. Jatalim di hai 4 medios e se elixes o mellor de cada un terás un bon mediocentro. Que cualidade colleríades de cada centrocampista do Celta? Rápidamente. Que eu? Non todos. Todos. Tú tamén, Alison, vai pensando. De Damián o bigote. a ver, de Damián a inteligencia, a capacidade de mover rápido o balón, o IQ, o sea, IQ, A atención. visión periférica do todo campo. de Damián, De ese. Ilaiso físico. De Ilaiso físico, sin duda, sí. Vale? De Sotelo o toque de balón. Sí, o toque, o pase, Non a elegancia, pero Cuidado pues o eso, golpeo, o desplazamento del balón, sí. golpeo. E de Beltrán, a entrega. Sí, exactamente. A capacidade A de entrega e a entregar. presión. Pues Presionando menudo debate, o baño press de- masaje. o press de Beltrán, o físico de Ilais, o toque de Sotelo e que todas as clarísimo. cualidades de Damián, tes aí un medio centro de 200 millóns. Estás de acordo, Alison? Pois sí. Non ves? Todos de acordo. Mira que debate. Que tertulianos todos. Todos amigos, todos felices. Eu creo que son tan distintos todos que o debate creo que é moi... A ver, o máis completo igual, se te pones a desgranar moito as cousas é Damián, pero está claro no que destaca Fran, está claro no que destaca Ilais, está claro no que destaca Sotelo. E Damián tamén, porque Damián non é un tipo rápido, non é un tipo forte, pero é un Iago Aspas, por así decirlo. Non é o que máis corre, o máis forte, o máis tal, pero é o mellor. El pectoral Para mí, de Beltrán. ¿sabes? En absoluto rescata o pectoral de Beltrán. Jatalim, Damián colocación. Ven. Gusta. Outra cosa tamén. Beltrán brega, Ilais físico e Sotelo técnica. Sotelo podía ser moito máis xogador do que é, inda que tiña 21 anos. E con unha lástima, porque por cualidades Sí. non é que teña un corpo prodigioso. Tranquilo. Sí, vale, tranquilo, pero... A ver, eu dixen dende o primeiro día, para min Sotelo con moita diferencia, a ver, Ilais pode ser que tamén, pero Sotelo, bueno, non, quitando eso, non era ese o debate. O debate era o canteirán con teito máis alto, e para min é Sotelo. E sei que o teito de Fer López está moi tal, pero para min Sotelo o teito que ten non o ten ningún canteirán. Todavía non amosou para min ni o 30%, ni o 20-30% do que ten. Pero pode amosalo, o sea, recordemos un tal Iago Aspas, cando amosou o 100% do que tiña. Para min, non me escondo. Para min, os 2 primeiros anos de Iago Aspas en primeira división, a min gustaba máis Dani Avalo que Iago Aspas. E non me escondo, eu digo hoxe en día. Pero claro, logo Dani Avalo evolucionou dunha maneira e Iago Aspas de outra. Entón, eu teño todavía 100% de confianza en Sotelo. E se saca todo o seu potencial é carne dun equipo top de Europa, para min. Outra cosa é que acompañen non sei, pois os minutos ou a sorte de estar nos partidos Eso nunca se sabe, desde logo. A cabeza tamén, que pois ata que eu sei, pois a cabeza de Sotelo non é aínda a máis madura, que iso tamén, cada un madura a súa idade. Iago Aspas tamén foi un rapaz que costou madurar un poquinho. Ainda está madurando, ainda está. Así pensarán os aficionados do Español, que cando veron que antes co
tema de Aguaspas. Oye, comentábamos antes, por seguir avanzando liñas, non sei se queredes detervos non en Mingueza, que xa falamos algo, sino en Sergio Carreira, creo que Frouxiño Carreira, pero creo que un pelín máis Frouxiño, sin ser o peor partido dos últimos. Pablo Durán, como referencia arriba, Bueno, pero rompeu moi rápido. É certo que está nese momento de ser un canteirán que está facendo o que ten que facer, que é palmar balós, non pegarlle con forza a pelota, etc. Nada fora da normalidade, pero sí é certo que a min Pablo Durán está se me quedando un pouco curto. O que nunca se queda curto, macho. Que barbaridade. Que barbaridade. É que estou vendo aí. A ver, un momento, porque teño que cambiar aquí os marcos. Teño que cambiar os marcos, que dirían nos pueblos, seguramente. Ai, esos marcos. A ver, onde está? A ver, un momento. A ver, aquí. Claro, porque hoxe, por primeira vez, estamos 5 no directo. Menos mal que só hai que pôr 4 cámaras, pero... Joder, como se me está complicando esto. A ver, tú pa aquí. E que claro, ven Xorxe Paz, e isto como é por orden alfabético, a X de Xorxe Paz desplaza a Xorxe Paz ao final. Entonces xa me cambian todos para o próximo. Bueno, en fin, que xa está ben de decir tonterías, porque temos que saludar o grande, o inigualable, o familiar desde casas alleas, Antón García Fernández. Boas noites ou boas tardes por aí. Boas noites ou tardes aquí, Pablo, a todos. Non sei se me quedo curto ou non, pero que chego a tarde, sí, iso está claro. Chego un chisco tarde, pero bueno, sempre un placer poder falar con vosco. Bueno, sí, veo que hoxe temos varios convidados para un partido pois que non é, desde logo, dos máis doados para falar del, non? Desde logo que non, pero bueno, por sorte temos a Alison aquí dando un pouco de cordura ao debate, porque xa sabes que en momentos concretos tanto Mario como o señor Alex pode se ir a pinza, especialmente a Alex, que últimamente se vai a pinza de carallo. Incluso no partido, que isto xa comentamos, Antón, pero aí onde ves un padre exemplar, ben posto no seu sitio, familiar incluso, sae de Balaídos e o tío non ten nin voz. Que cantidad de barbaridades escoitaría Alison desde que vai a Balaídos que seu pai, Eso daría para un podcast aparte. Pero bueno, Antón, que estábamos aquí despotricando un pouco. Teño unha pregunta xa pa Antón. Teño unha pregunta xa pa Antón antes de nada, que non ten que ver co Celta, despois continuamos. Antón, por que se pon é un adorno típico algo ese o da porta aí que tes? Ou que está por algo ou... Bueno, a ver, normalmente isto sería no Nadal, non? Pois coas cores do Nadal e tal e cual, pero como aquí todo funciona desde un punto de vista capitalista para que a xente gaste cartos e tal e cual, pois eso é pois o mesmo que no Nadal, pero agora na primavera tamén. Então, na primavera tamén temos este tipo de cousas que a xente pode poñer nas portas, e neste caso eu diría que bueno, que non é natural, non? Quero dicir que é de plástico. Bueno, desde aquí vese bonito, vese fermoso, pero sí, no, un pode pasar polas casas e ás veces pois atopar unha destas cousas na primavera, pero normalmente isto ocorre pois no Nadal. Tamén no outono ás veces hai que tamén pon iso cando estamos chegando preto do Halloween e todas esas cousas, pero bueno, no, iso non ten outro interese máis que pois sinalar o comezo a chegada da primavera e do tempo mellor, porque realmente aquí en Tennessee levamos xa pois unhas semanas de tempo terrible, pero por fin volta ao bo tempo, pero con asulagamentos. A semana pasada 6 persoas que morreron non moi lonxe de Jackson debido a tornados e a tormentas, treboadas, moita choiva, que realmente decías antes que parecía Pemán ou non sei que se chove ou que non chove. Aquí chove seguro, aquí non hai dúbida de que na primavera, no outono,
chove seguro, pero tanto como o que ocorreu recentemente, non, 4 días seguidos de chuvias en parar, día e noite, pois houbo carreteras que estaban asulagadas, que non se podía pasar, entón pois traballei menos do que normalmente traballaría porque non se podía chegar á universidade, entón pecharon e non houbo clase. Pero bueno, hai que ter en conta que hai cousas que se poden controlar e outras que non se poden controlar. E o tempo, dende logo, pódese máis ou menos predecir, Pemán non moi ben, hai que dicilo, pero que non se pode controlar. Así que, bueno, pois eu estive na casa moito tempo durante estas últimas semanas e xa tiña ganas de falar con vosco porque os últimos 2 programas, por cuestións tamén de a meteoroloxía, non foi posible porque a conexión estaba totalmente estragada. Eu teño unha pregunta tamén para Antón. Pero para que non teñas morriña. Levaste o clima de Vigo para lá. Sí. Exactamente. A verdade é que sí. Eu sempre digo que o lugar máis semellante climatolóxicamente a Vigo nos Estados Unidos é Seattle, no estado de Washington, que aí sí que o tempo é moi semellante a Vigo, sobre todo o tempo do inverno, do outono en Vigo é moi semellante o de Seattle, pero aquí en Tennessee, sí, moita choiva, e por iso que se chama un dos estados máis verdes, porque como chove tanto, pois igual que en Galiza, pois hai moito verde por todos lados. Había unha pregunta por aí, dicía o señor Pau. Sí, totalmente. Quedeime pensando no de Seattle porque é curioso que haxa Washington, capital de Estados Unidos, e na outra punta do país outro Washington, que non ten nada que ver con ese Washington. Bueno, cousas estadounidenses que Sí, dá un pouco a idea da importancia que tivo históricamente a personaxe de George Washington, claro, que foi un dos fundadores do país, entón pois ten non só unha cidade que é a cidade capital do país, senón que ten tamén un estado o seu nome, pero claro, iso foi tamén porque, claro, a cidade de Washington, a capital, está no Distrito de Columbia, e se tivese ocorrido o que quería o presidente Jefferson hai moitos anos, bueno, décadas, séculos xa, pois a Washington DC non sería a capital dos Estados Unidos, porque el quería que a capital dos Estados Unidos estivese no centro do país e precisamente nunha cidade que se chama Jefferson City, que está en Missouri, pero bueno, iso non prosperou e finalmente pois na costa este é onde temos a capital. Sí, pero hai un estado no que está Seattle, que se chama Washington, e despois a cidade que é Washington DC, que é a capital onde está o Capitolio. Cousas veredes, efectivamente. Cousas veredes, ni máis ni menos. Como cousas vimos, Antón, neste partido nefasto, terrible. Antón incluso de quentada, eu creo que viña no coche de volta de Vigo e sáltame unha notificación, porque supoño que tanto no Bar Celeste como nesta canle todos tedes a campaniña activada, de que o Bar Celeste está en directo, e digo, adiós, este vaise por a pegar pausa desde o siniestro despois do descalabro que acabamos de ver, pero non sería pa menos, Antón, non sería pa menos. Non te bien porque iba conducindo, pero espero que meteras algunha non foi o caso, foi simplemente que Fernando atopouse co meu pai, co Antonio García Teijeiro, entón chamaronme e dixeron, por que non gravamos algo? Eu dixen, non, imos facelo mellor, facemos un directo agora aquí, vos dende as inmediacións do Estadio de Balaídos, eu aquí na casa despois de ter que sufrir esta derrota por 0-2. Estaba por aí tamén Susi Bugallo, unha amiga que participa ás veces no programa, e bueno, pois fixemos un directo así improvisado de media horiña, pero non era necesariamente para criticar ou para dar paus, senón simplemente pois para falar da situación e sentirse un pouco mellor despois desa derrota que eu penso que o mesmo Iago Aspas non agardaba, polas declaracións que fixo a rematar o partido. Sí, totalmente. Pero bueno, non despois revisareino, pero non creo que o teu pai non metera ningún pau despois de ver ese esperpento. Algún pau meteu, pero estaba máis tranquilo, estaba máis calmo do que eu agardaba, non? Tamén porque hai que ter en conta que o resultado foi malo, o partido non foi bo, pero a tempada en xeral está a ser boa, entón pois os paus teñen que chegar, pero tamén con certa tranquilidade
e tampouco a mansalva, non? Porque, bueno, Claudio, eu penso que non tomou as mellores decisións neste partido, pero o mesmo Claudio ten tamén o dereito de equivocarse. E, ademais, tampouco penso que, por exemplo, o Español fixese un partido tan noxento como algunhas persoas din. Eles fixeron o seu partido e, sobre todo, conseguiron que se xogase o que eles querían. E iso é o que pois moitos equipos como o Español, que nesta tempada non está tan ben como o Celta, pois moitos destes equipos chegan con ese tipo de xogo, non? De bloque baixo, de agardar atrás e despois de atacar, de facer unha boa contraataque, pero realmente o contraataque do Español foi un contraataque moi ben organizado, moi rápido, que pillou realmente por sorpresa o Celta en moitas ocasións, non? Para mí o resultado é xusto e bueno, pois algún día o Celta tiña que perder un partido deste xeito e esta xeira magnífica de tantos pois 8 partidos sen perder nalgún intre tiña que rematar. Foi bastante doloroso porque non agardábamos ese tipo de partido, pero para min chapó o Español o que fixo, saeulle ben e o Celta pois a aprender desta derrota. Íbamos despois de dar moitos paus, Antón, por todas as liñas, desde a portería hasta o centro do campo, pasando pola defensa. Eu quería saber a opinión do señor Mario Seijas, un duranista recoñecido. Non só o Pablo Durán individualmente, sino que a figura de Pablo Durán sexa a referencia de ataque nun partido como este. A min, últimamente, sígueme quedando un pouco curto. Si é certo que pode chegar o día que non apabulle moito o Celta arriba, pero colla un par para o Durán, como foi contra a Real Sociedade, e enchufe dougas, pero creo que é bastante máis xogador a día de hoxe para este Celta, Borja Iglesias, sin ser un grandísimo Borja Iglesias, do que está sendo Pablo Durán nos últimos partidos. Non sei a que yo podes atribuir, Mario. Pois fácil, a falta de espacios. O sea, Pablo Durán é un xogador que con máis espacios tendo pois esa mobilidade vai vir ben por ese equipos como o Villarreal, equipos como non sei, que Rayo Vallecano incluso, equipos que che poden deixar pois esas situacións que a él lle favorecen. Se ti metes a Pablo Durán nun contexto como outro día que ten unha liña de 4 e 3 por diante, incluso casi 4 por diante, porque moitas veces aí se incrustaba xente que estaban a acumular xente e non deixar espacios, pois é moi difícil o primeiro recibir balón, e se non eres un especialista que sepa xogar de espaldas, pois vai ser complicado. Pablo Durán pois non é precisamente ese perfil de xogador que é Borja. Entonces, pois voltamos un pouco ao mesmo de sempre. Cada xogador é unha ferramenta específica, ten unhas características e hai que aproveitalos para cada partido. Para min Claudio trabúcase totalmente. O sea, quero dicir, non creo que sexa ni mal nivel de Pablo. Pablo en todo momento estivo peleón, estivo participativo, estivo intentando, pero obviamente nese contexto pois non pode facer máis. O sea, bastante fixo e non creo que fixera un mal partido Pablo Durán. Que pasa? Pois que non lle favorece, obviamente. E despois con respecto a Borja de si xoga ou non, pois tamén penso o mesmo igualito que con Pablo. Quero dicir, seguramente contra o Español houvese sido un partido no que seguramente Borja houvese desenvolvido un papel moito máis importante, pero, por exemplo, Borja, que partido foi que saiu que non o fixo ben, o partido anterior fora moi bo. Fixeron un partidazo contra o Leganés, cal foi o seguinte? Non sei como fora esa... Non sei, pero o tema é, claro, fai un partidazo contra o Leganés, partido seguinte, claro, como fai semejante partido, Claudio non o senta, opta por el, e non fai un partido malo, pero tampouco fai un partido bon. Claro, pero é que non lle favorecía ese contexto a Borja. Non era o que necesitaba o equipo. Entonces, quero dicir, é moi importante escoller ben as pezas porque ao final poden che aportar máis ou menos, e cando están nun nivel non similar, pero cando xa hai un bon nivel, os xogadores están facendo aí ben, cando metes un ou outro xogador o rendemento do equipo cambia. Está claro que para min, pois bueno, máis que nada foi iso, de que Pablo non puido facer máis. Eu non vexo que fixera tampouco máis.
Alex, que opinas tú deste aspecto que tamén sabemos que tes unha duranista ao lado, que hai que ter cuidado cos fanáticos de Pablo Durán neste aspecto, pero falábamos incluso ao final do partido, acordábasenos, tamén sendo un pouco capitán a posteriori, do nome de Borja Iglesias, porque a realidade é que penso que por o rival, por como se deu o partido e por como acabou xogando o Celta, a desesperada con Alfon de carrileiro dereito ou de extremo dereito con doble punta, ou como lle quera chamar, pois igual parecía que Borja Iglesias podía ter un pouquiño máis de forza nun partido como este, ou polo menos nun último tramo no que finalmente non acabou nin por entrar. A ver, duranista tamén son eu, non Todos a miña somos. filla. Ella colle as vos costumes do pai. As malas non, eh? Pero, a ver, fagote spoiler ou non? Spoiler. Sí. Pablo Durán, para min, MVP. ¡Hostia! MVP xunto a outro. Para min, nun partido no que faltou o fútbol, porque futbolísticamente podes destacar a entrada de Fer López e listo. Para min, nun partido no que falla o fútbol, cos collóns que lle botou Pablo Durán, igual gañábase o partido. Porque Pablo Durán partouse aí, recuperou, eu creo que recuperou máis balóns que os centrais, o sea, non sei. En un partido que faltou o fútbol, claro, Pablo Durán non fixo moito con pelote, pero claro, es que non chegaban balóns. Aspas acollía e sempre era cara atrás ou cara ás bandas, as bandas non poñían un centro por cousas obvias. Pablo Durán apenas pesa o 1,70, estaba cos centrais do Español, tiraba desmarques, pero cos poucos socos que deixaba o Español entre liñas, porque o Español lo que quería es que o balón chegase ás bandas, porque tamén é outra cosa que hai que mencionar, pero el Hilali secou a Alfon completamente. Nas 2-3 ocasións que Alfon pudo irse uns centímetros de Hilali, tiña aí o central dereito, que estaba en Cabrera, Kumbula creo que era Kumbula creo que estaba no perfil dereito. O sea, que a Pablo eu creo que é do pouco salvable do equipo polas gañas que metiu, e eu creo que esa falta de participación non era cousa súa, sino do sistema do Español e do sistema do Celta. E por iso eu neste grupo creo que non, pero no outro dicen que había que cambiar o sistema, cousa que dubidaba diso. Dicen, sei que non vai pasar, pero eu cambiaba o sistema ao 4-4-2. E xusto é o que fixo Claudio, cambiar o sistema, pero non meteu a Borja para que pelease cos centrais. Eu creo que a doble punta Borja Durán o pedía o partido. Pero para min, xa te digo, para min é o segundo MVP, non o primeiro, pero o segundo. Non sei, Para min non fixo Antón, si tanto como eso para ti. Ahora, a min sorprendeume que non xogase Borja e supuxen que tería que ser por cuestións físicas ou algo así, porque senón non se entende que non entrase en absoluto no partido, non? Porque pero este tipo de partidos penso que son perfectos para Borja, non? Eu non penso que Pablo Durán xogase un mal partido en absoluto, pero tampouco estou de acordo con que fose o MVP. Sí podo dicir que a min houve dous cousas de Claudio que me sorprenderon neste partido. Unha delas é esa, que non xogase en absoluto Borja, porque eu agardaba este tipo de partido en bloque baixo, etcétera, que era un partido interesante para Borja. O mellor despois saía Borja e non facía nada, pero en principio sobre o papel daba a sensación de que era un partido bo para él. E o segundo que non me entendín moi ben foi ese cambio, ese troco despois da lesión de Starfelt e que non entrase Jailson, non? E que entrase Carlos Domínguez. Eu pensei igual, a verdade. Claro, non sei se hubiera sido moito mellor, pero a toro pasado, pois semella que, claro, é sinxelo falar porque despois cometeu ese erro, pero cando entrou Carlos Domínguez, eu escribiño ao meu pai diciñole precisamente non comprendo este cambio, non? Pero bueno, no caso de Borja, pois se non é por
cuestión física ou algo así, é por cuestión de rotación ou porque Claudio pensaba que non era o partido para Borja, aí sí que non o entendo. Bueno, pois temas aparte da punta, creo que hai que falar de dous nomes. Xa é hora de abrir realmente o melón da noite. Que incluso comenta por aquí Tino Neira. Que pasa ca dupla ou non dupla Iago Aspas, Fer López? Eu penso que fun un dos que, pese a que posiblemente Fer López fora o mellor xogador da categoría antes de subir o primeiro equipo, penso que sí que era un rapaz como podía ser Miguel Rodríguez no seu momento, que destaque moito en primeira ref, pero que haxa que meter con moito calzador en primeira, con calma, para que realmente se adecue e poda aportar. A xente xa se pon louca, como é lógico con un xogador como Fer López, porque ademais entra moito pola vista, pero ademais diso, eu pregúntome a día de hoxe si realmente, con toda a calma que hai que ter con este rapaz, Fer López non é, non sei se o mellor xogador. Un momento. Bueno. Estou me escoitando como doble ou algo así, ou algo escoito aí. Eu escoito doble. Pero que ahora escoito o golazo que acaba de meter Quintanos, nada máis falar do señor Fer López. O sea, isto é unha cousa. Eu non sei se é Alex que se escucha doble ou eu me estou escoitando ou é a miña consciencia. A ver, silencia un momento, Alex. Pero se eu non... Pero es que escoítome a min repetido, quero decir. E Antón non sei que lle pasa, que se fíjase moito, Antón quedou muñeco. A ver se vai ser Antón. Quedou aí fijándose. Antón está buscando aí dicindo que carallo... A ver, parece un moucho, Está mirando así. Antón, volvo. Bueno, ala, foise. Foise. Aí volve o pingüino co libro na cabeza. Aí estamos. Vale, aí estamos. Alex, silénciate un momentiño mentres non falas, porque penso que pode ser por onde pode ser vengo. que se acople. A ver agora se me escoita ou non. A ver, hola. Perfecto. Vale, ahora Sí, agora ben. Ahora Vale. Antón, e a min tamén se me escoita, o sea que igual podía ser ese pequeno retardo con Alex. Falábamos de Fer López cando o señor Quintáns meteu un golazo suscribíndose durante 17 meses. Onde estaría Fer López hai 17 meses? 17 meses. Es verdad que tenía que haber metido Pon Quintáns. Es verdad que tenía que haber metido en absoluto, que fijo que lo hacía mucho mejor que cualquier que estuviese en el campo. E eu direi que pensei exactamente a mesma broma cando alguén dixo tiña que haber que non entrara en absoluto. Dixo Antón. Pues Claro. É que agora cando digo en absoluto aquí ou no Bar Celeste sempre penso en no 20 de nome de pantalla en absoluto, que non sei cal é o seu verdadeiro nome ou o mellor é o seu verdadeiro nome. Chámase Xosé en absoluto. Pode ser. Ou en app incluso. Pono DNI en absoluto, sí, en absoluto. Sí, pode ser tamén. O igual é que está en absoluto, o sea, que é un sitio que non é o nome, senón a súa ubicación incluso. Absoluto, provincia de Lugo, por exemplo. Absoluto, claro. Efectivamente, parroquia de Monforte de Lemos. Montoñedo, pode ser, sí. Ben. Pode ser. Está ben. A Estrada, bueno. Que a Estrada non sei se está en Lugo ou era Sarria ou como, bueno. Fer López, amigos, que nos perdemos. Que pasa con este rapaz? Por que carallo Fer López? Eu penso que hoxe pode ser, xunto con Alfon, o xogador máis en forma. Estuvo preto de meter un doblete que se hubiera empatado o partido, estábamos aquí, non vou dicir en pelotas, pero máis contentos. Entonces, carai. A ver, Jatalim, que si non lle leo todos os mensaxes que pon, enfádase. Ferlo va haciendo ya el sorpaso.
Todos sabemos que va a pasar, solo falta ir amoldando los tiempos y gestión de vestuario con Iago. Eu pregúntome, esa xestión de vestuario con Iago, esa amoldamiento, como lle podamos chamar, ¿cuándo vai chegar? Porque é difícil sentar a Iago Aspas. Penso que Fer López solo pode entrar no sitio de Iago Aspas, pero realmente, inda que a Mario lle deo sono, eu quero preguntarvos que lle falta a Fer López para ser titular neste Celta. Bueno, que lle vai faltar? Pois que lle dé a batuta a Claudio cando vexo conveniente. Para min, unha das virtudes de Claudio é a xestión de grupo. É como está xestionando todo, tendo todo o mundo enchufado, e se non o fai é por algo. Eu penso que estás respetando moitos galos de Iago. Iago ainda ten moito que dicir nesta categoría. Sigue sendo un xogador determinante. Nesta tempada pois leva 8 goles, leva 3 asistencias, se mal non me equivoco, creo. Siga sendo un xogador importantísimo de peso para este equipo. Entón, polo tanto, eu entendo que agora, pois, no momento que está Fer, lle poida dar igual, pois mira, estando Iago coas dores que tiña e tal, pois que en algún momento tamén lle pode dar a titularidade, pero se non lle dá será porque tamén quere poñer a Iago xa a funcionar, porque seguramente a estas edades lle coste máis pillar o ritmo e todo iso, bueno, que tamén Iago é un xogador que de repente podeche sacar a varita, meterche tamén 2 goles e todos para casa, o sea, que Pudo non hai meter un e máis. dar outro, non quedou tan longe. Sí, sí. Entonces, o tema é que eu penso que é simplemente cuestión de ilo levando según partidos, según cousas. Fer é moi novo, ten todavía moito futuro por diante, vai a ser importantísimo, seguramente o ano que ven vai a ter máis minutos dos que tivo este ano, e queren que vaya progresivamente, non queren que ir malo e queren ir pouco a pouco. Simplemente creo que é unha cuestión de coherencia, de paciencia e de bon facer do corpo técnico para que Fer, pois iso. Entonces, nós como siareiros sempre somos máis impacientes, moito máis cos entrenadores e que toda esta xente, e o único que temos que pensar é que seguramente, pois, máis que obvio, que Claudio e toda esa xente está moito máis capacitada que a nós para saber cando teñen que meter uno a Fer López, e o estarán facendo dese modo. Salvo que señas Rafa Benítez e teñes ese corpo técnico que entonces entendes que ningún cativo pode ter minutos porque, en fin. Pero Claudio xa demostrou que sí que ten un bo criterio, que non lle tembla nada o pulso a hora de meter un rapaz novo. Demostrouno con Damián, demostrouno con Huguito o ano pasado, o sea, quer decir, non lle tembla nada. Sí. E incluso este ano a Fer houve partidos nos que Iago podía haber xogado e xogou Fer e eu penso que, bueno, que o está a facer ben, claro, para min ese traballo sí que está ben feito. Que pasa? Pois que últimamente, ao mellor, hai partidos como este, nos que para min Fer López é o MVP clarísimamente, por exemplo, este partido, e que sí que igual pois non pasaría nada se empeza de inicio o próximo partido. Como Pero xa pasou iso con non Gabri quere Veiga, o de ser o mellor claro, e ir con calma, quere é decir, dicir, este rapaz. claro, o que pasa? Pois que non vas a sentar a Iago así de vos a primeiras, está claro. Efectivamente. Entonces, pois bueno, habrá partidos nos que vai a xogar de inicio Iago, que vai a xogar de inicio pois Fer López e nada, e que simplemente deixar no criterio de Claudio no que confío 200%. Totalmente. Pero Antón, non sei se tal como están os papéis, pode ser como di Quintansa aquí, que Fer López este para 60 e Iago para 30, e non ao revés. Sí. Agora Claro, mesmo, pero a día de hoxe pode ser que sí. eu penso que ten moito que ver co que di Mario, e ademais diso eu engado tamén que ten que ver cos galóns de Iago, pero penso que tamén é un proceso, non? Penso Claro. que sí, que Giraldez pensa en Fer López na súa entrada no equipo como un proceso, porque sabe que o lugar de Fer López é o lugar de Iago Aspas. Claro, non pode poñer a dous xogadores no mesmo lugar, non? Entón penso que está a entender ou está a ver a Fer López máis como revulsivo este ano, entrar nas segundas metades cando o Celta precisa un troco, un revulsivo, algo que cambia a situación un pouco porque non vai ben, é o que está a facer con el nesta tempada. Quere iso dicir que non debería
Fer López xogar de cara a máis partidos? Pois non, porque penso que é posible que haxa partidos nos que ese 60-30 pois sexa mellor 60 de Fer e 30 de Aspas, sen facer de menos, por suposto, a Iago Aspas, que iso non se pode facer nunca. Pero penso que el ve isto como quero dicir, Giraldez, ve isto como un proceso para ir introducindo no equipo a Fer López que xoga nun posto que é difícil de reemplazar, non? Entón, utiliza a Fer López máis como revulsivo en segundas partes que como xogador que sae de cara. Bueno, ás veces funciona iso realmente, porque, por exemplo, hai partidos nos que Fer López é o MVP ou un dos mellores. Quedou completamente abraiado con Fer López. Que pasou? Está a sogra cortándolle aí a cobertura e este hombre. Pero vamos quedar tú e eu sós, Mari, entonces. Aí estamos. Ahora carallo. Marchouse todo o mundo. Vais aquí todo o mundo e quedamos nós solos. Isto é unha cousa impresionante. Pois non sei por que está a cortarse dese xeito, porque eu víavos perfectamente e escoitábos sen ningún problema. Pero bueno. Ai, espera, que xa volvemos. Aí volve. Está Alex tamén. Parece que está iso. Sí, pero... Sí. Pero agora escoitadesme ou non? Sí. Ahora vale. perfectamente. Alto e claro. Pois iso, que estou moi de acordo con Mario neste caso penso que non é realmente que Fer López sexa... Volta Ai, que se corta. Ahora sí, ahora ven. No, pero aparte é que pon aquí Piero Ríos, pon. La suegra le puso aranceles al wifi. Pois pode ser, mira, sabes o que vou facer? Fora o wifi, vou meter datos, un intre. Aí vai o diñeiro, aí van os aranceles, Aí van os aranceles, tes razón. Eu entendo o razonamento de Mario, máis xogando nas Europa pódese contemporizar ou terá que poñer os mellores. Xa, pois tamén é certo. Ainda que comparto un pouco o análise de Jatalín de cuidado, porque se xoga 7 partidos e mete 4 goles, chega no Brao o Wolverhampton e ahora vai Fer López tomar por saco. Pero eso vai nos pasar sempre, porque quer dicir, se non pasa este ano vai pasar o ano que ven. Que máis dá iso? O tal é que veña, que mostre un rendemento e despois xa Dios dirá, pero o que hai que facer é obviamente desenvolver ese rapaz e formalo para que dé o mellor nivel posible que no Celta. Despois o resto xa veremos que se fai. 40 kilos de cláusula, dinos por aquí quintans. Sí, 40 kilos que me parecen poucos, pero bueno. Bueno, calma. Antón, decías de este tema antes de dos aranceis. Pois sí, non, rebato simplemente dicindo iso, que non é, eu non vexo a Fer López como unha especie de herdeiro, esas cousas que se din que para min é máis marketing que outra cousa. É un xogador moi interesante que pode aportar moito ao Celta, pero hai que ir introducindo no equipo dun xeito intelixente. Penso que nese senso está a facelo Claudio Giraldez. Notase ademais que Fer López ten maneiras de grandísimo xogador porque cando entra aproveita prácticamente sempre os minutos que xoga, non? E hai partidos nos que xoga 30-35 minutos e está entre os mellores. Iso é un moi bo sinal para un xogador tan xove como Fer López. Entón, eu non teño queixa do xeito en que Giraldez está a xestionar a situación con Fer López. Sí, pero non sei, Alex, se con todo isto dache a sensación de que igual, bueno, hai algo de xestión de, claro, que tes que facer un sorpaso un pouco cun xogador que non é cualquier xogador, de feito é o xogador que non é xogador normal, digamos, é o nome, se tens que pensar nun, pero que realmente fríamente, polo que se ve este rapaz, eu non sei como lle daría o Corvo os 90 minutos xogando 5 partidos seguidos, pero parece que está para un pelín máis o tema de Fer López. Non te quero condicionar, pero penso que pode ir por aí a túa opinión. Pois a ver, vaya por diante que eu non veía cando en decembro e tal a xente pedía Fer López, eu non era partidario.
estamos falando dun xogador que o ano pasado estivo á sombra de Raúl Blanco no Fortuna, con moitos minutos de calidade, o sea, moi ben, pero eu creía que faltaballe pois un ano botarse un equipo ás costas. Este ano tiña que ser no Fortuna, si subindo de vez en cando ao primeiro equipo, pero eu particularmente non o veía preparado, pero caloume a boca. Eu que sempre dixen que Iago ten que estar sempre estando ben ou estando mal, co nivel que está a mostrar para min Fer López, depende o partido. Atención. Eu estou un pouco de acordo con todo o que se di, pero tamén un pouco en desacordo, de decir, sí, que hai que facer unha transición boa entre Fer e Iago. Sí, o merco, pero non porque estamos a xogarnos cousas, todos queremos gañar, e o primeiro que quere gañar é Iago, e si para un partido como eu creo que era que podía ser este do Español, en partidos máis físicos, eu tiraría por Fer López de titular, porque creo que cun equipo físico en plenitude física pode facer máis dano Fer López. Nos derradeiros 30 minutos, aínda que Fer López tamén o fai ben cando sae, pero creo que Iago o pode facer mellor que Fer López. Entón, para mí, para mí e para Claudio tamén, que non quere decir que os titulares sean máis importantes que con suplentes. Entón, si Iago ten que estar, para min, 4 ou 5 partidos de suplente porque as circunstancias do partido favorecen máis a Fer, pois ten que estar de suplente, e como xa pasou esta tempada, sae Iago no 60, no 55, no 65, e desequilibra o partido. Que se non recordo mal, xa foron 2 partidos nos que Iago saliu do banquillo e marcou o gol da victoria. Entón, para min, eu non vexo drama niso. Non vou ser eu quen enterre a Iago, pero ten 37 anos. Con isto quero decir que este para retirarse? Non. Pero o que quero decir es que ven de unha lesión, non é o mismo sair dunha lesión con 25 anos que con 37. Xa a lesión fai 3-4 semanas que foi historia, pero non é o mismo coller o ritmo competitivo con 37 que con 25. E a Iago sempre, incluso tendo 8 anos menos, sempre costoulle coller o ritmo competitivo, porque acordémonos das tempadas que Iago comenzaba a dar o seu nivel e a marcar goles na xornada 8 ou 10. Entón, para min no partido do Barcelona pensaría moito, porque na visión que teño eu, sí que creo que pode facer máis dano Iago Aspas dende o comenzo e Fer López ao final, porque eu creo que Iago dá ao equipo dalle máis que futbolísticamente. Só hai que ver cando saliu, hai partidos nos que o Celta estaba mal e saliu Iago e os xogadores vense arriba, a bancada vense arriba. Entón, Iago é máis que futbolísticamente, Iago é Iago. Entón, eu creo que precisamente para o partido do Barcelona, eu creo que Iago tene que estar dende o comenzo, por ter alguén aí a que se as cousas van mal, darlle o balón, que sepa parar o partido, que sepa cando protestar, que sepa cando tocarlle os collóns a quen nos tenga que tocar, a Pedri, a quen Fer López na segunda mitade. Pero contra o Español sí que creo que Fer era o indicado, e non só iso, na maioría dos partidos agora mesmo. O sea, contra o Villarreal, pois podo querer máis 60 minutos de Fer e 30 de Iago a pleno nivel, para o Sevilla pode ser que tamén. Entón, eu ose por ose beso para o 80% dos partidos a Fer titular e Iago sair, se as cousas van ben a aguantar as cousas, e se as cousas van mal a remontar todo. E non ten que ser o cambio, por que ser por Fer López, está a xogar un bo partido. O que pasa que xa di na miña opinión que Fer López e Iago Aspas cústame moito verlos juntos, porque pareceme un perfil moi similar, non só porque xoguen moito mellor escorados a banda dereita que a esquerda, senón nos apoios, soen apoiar nas mesmas xogadas,
xogadas, soen sair en ruptura nas mismas xogadas, o sea, xogan moi similar. Non me extrañaría para nada que Fer López xa se ha criado vendo partidos de Iago Aspas e Iría mal, fixese o iría mesmo mal. nos partidos. Pero cóstame verlos xuntos, eso sí. Bueno, todo se andará. Veremos que pasa co tema Fer López e Iago Aspas. Penso que sea un melón aberto entre o celtismo. Penso que haberá variacións de que acabe o ano. Brevemente, que vexo moitas bocas abertas e non miro a ninguén. Xa vin un par delas por aí. Por que vos preguntaredes? Porque Antón, home, si se lle abre a boca a Antón ali, que serán as 3 ou as 4 da tarde, pois 6 da tarde, 6 da tarde, pois aquí é a 1 da mañá, ahora mismo. Sí, claro, efectivamente. Pues 7 horas menos. Pois efectivamente. Polo tanto, rapidamente, medallero, 2 MVPs e 2 pufos. Alisson abre ben as orellas, pensa ben, porque vas ter que elexir os 2 xogadores que máis te gustaran do Celta e os 2 que menos. Ou polo menos un de cada. Un que xogara ben e outro que xogara como un desgraciado. Empezamos por Mario Seijas. Pero empezamos por pufos ou por MVP? Eu diría de meter o pack enteiro. Pack enteiro. O pack enteiro. Vamos alá. A ver, A de pues, huello. A ver a xente no chat que opina. a ver, déixame pensar. MVPs, obviamente Fer López o primeiro, para min MVP total. Ben? Porque cambiou o partido, saiu, tirou o longueiro, o sea... E outro MVP... Eso sí que é complicado, porque non me acabo de gustar ninguén así de decir, É que solo teño un MVP. Clarísimamente, Fer López, despois ao resto estiveran máis ou menos a un nivel. Non creo que houvese outro xogador que estivese ao nivel dele. Só teño un MVP. E pufos, obviamente teño a Carlos, que moi sinalado no gol. Obviamente o pobre, pois, non hai máis que iso. E tamén Marcos Alonso, porque estamos acostumados a ver un nivel moitísimo máis alto dele, creo que non estivo especialmente ben e que non estivo tal. Nunca lle din un puff a Marcos Alonso, pois vai ser a primeira vez. Pois moi ben feito. Antón? Pois eu os MVPs vou dicir por suposto Fer López e tamén Alfon porque tentou facer cousas. A min gustoume Alfon, sobre todo na primeira metade, tentou facer cousas, é certo que na segunda parte os secaron máis e non tivo tantas opcións, pero realmente na primeira parte o único disparo a porta acho que foi o seu. Así que, bueno, vou dicir Alfon, pero así non tanto como MVP, máis ou menos VP. O sea, valuable player, non most. Simplemente VP. Sí. Despois, pufos, os que menos me gustaron a min, estou de acordo en que Marcos non fixo o mellor partido, pero claro, vou dicir, por suposto, o home do erro, ¿no? Que evidentemente sae sinalado por ese erro evidente, Domínguez, e despois tampouco me gustou Sotelo. Penso que non foi un bo partido de Sotelo. Bueno, pois sinalo eses dous, en especial a Carlos, porque non estivo á altura das circunstancias da oportunidade que tivo por esa lesión de Starfelt, que por certo agardo que non sexa nada moi grave, porque é un xogador importantísimo nesa defensa do Celta. Visto. Menciona aquí Nurirlo tamén a Mingueza, que tamén era outro dos que se podría meter en pufos, porque a verdade que tamén volva a estar outra vez que este partido que non... Non estivo no seu mellor momento tampouco. O Triceratops volveu ao seu máximo esplendor. Hai que decir tamén que Carlos, o sea, Dios mío, que Pablo nun momento da tertulia tamén mencionou a carreira, que me pareceu injusto de que non fixera un partido tal ou isto, pero é que se miramos a primeira parte, creo que o Celta atacou o 90% sin exagerar, 90% pola esquerda e o 10% pola dereita, o cal, obviamente, fai que Alfon tamén destaque por iso, porque tivo moitas máis ocasións para poder intentar.
Sí, estou de acordo, e precisamente por eso digo que o único disparo na primeira metade do Celta foi ese de Alfon, e bueno, tamén hai que ver que tiña o Celta diante un magnífico porteiro, que para min Sí, ostras. fixo, bueno, se eu fose do Espectacular. Español, Roberto polos goles e Joan García polas paradas serían os MVPs do que equipo saca- catalán. A que lle saca aí a Iago, ollo, Sí, bueno, sí, que é sí. un paradón, unha das mellores paradas que vin nesta tempada, de feito, diría, porque non é nada sinxela e ademais é a mau cambiada, se non me equivoco. Sí. Una cosa que di por aquí Quintans. Ojo, yo quiero dejar constancia de dos detalles. Se nos llenaba la boca diciendo que Marcos hacía mejor a Carl, y si nos fijamos en el partido de ayer, igual al revés, porque Marcos sabe que el centro es de Carl, pero sin él se va más al medio. Sí, bueno, pero é un partido, non? Iso habría que velo se hai unha tendencia de Home, partidos nos que non xogue Dos Starfelt, xogadores non? que se retroalimentan, está claro, pero habría de que ver que porcentaxe aporta un ao outro en un baremo dun 100%. Bueno, Eu penso que hai máis newtons de Marcos a Starfelt que de Starfelt a Marcos, pero bueno, é unha teoría, Alex. A rapaciña primeiro para non influir. Vai Alisson primeiro. Adiante, Alisson, sin medo ningún. O primeiro MVP sería Alfon. E o segundo sería Ilais. Ilais Moriba. Ben Ilais. O mellor do centro, eso de logo. Ui, que cara se lle pon. Espera, que tengo unha lista de 10. Creo que Starfelt. Pobriño. Por haberse lesionado. Claro, por terse lesionado. Por haberse lesionado. Starfelt porque é o culpable de que entrase Carlos. Con toda a razón do mundo. Bravo. Non traballou o físico durante a semana. Sí, oye, efectivamente, Carl Starfelt puxo a primeira pedra para perder o partido. El non o sabía, pero os datos son datos. E tes algún outro pufo, Alisson? O teu pai por gritar tanto. Charlie, creo. Creo que Charlie. Pobre Charlie. Sí, claro. Bueno, Charlie mereceu. Bueno, pois Starfelt por deixar entrar a Charlie e Charlie por ser Charlie. Ao final moi coherente. A realidade é que unhos MVPs e unhos pufos moi coherentes. Oye, a min Moriba gustoume. É certo que os dous do medio non me gustaron moito e penso que foi o mellor dos tres do medio. Non era moi difícil ser o mellor do medio, pero Moriba ten algo, ten algo que parecía que iba a ser moito máis este ano no Celta. Non sei que lle falta, si é que incluso xoga nun escalón distinto ao resto dos centrocampistas moitas veces. Non sei. Bueno, Ilai Moriba, neste caso, eu non vou elixir como MVP. Vou elixir a Fer López e a ningún máis. Voume saltar as reglas, igual que Mario, e vou pasar de rollos porque a verdad é que salín dese partido tan asqueado que digo, bueno, Fer López pegou yo o pau que se chega a entrar ese gol remontaba o Celta. Pero vamos. Eu penso que remontaba o Celta se Aspas marcase ese gol no paradón de Joan García. Aí sí. Tamén é verdad. Aí seguro que sí, porque aínda era 0-1, sería diferente todo. E pufos? Bueno, non vou ser moi original, voulle copiar a Mario de arriba a baixo, a verdad. Outras veces intento ser un pouco máis original, ou se podría falar de Mingueza ou de Guaita, que bueno, pero a verdad, non daría pufo a Iago, ni moito menos. Creo que non foi dos peores. Teñome que quedar con Marcos Alonso por primeira vez na historia deste programa. E con Carlos Domínguez por razóns obvias, que xa digo, non é necesario martirizar o chaval. Eu cagueime en todos os santos ali no campo, pero unha vez sales,
Home, pues eso está, vale, pufo. Bueno, veña, vimos aquí, lle pomos todos un pufo. Alison non ten compasión e di Charlie, ala, pufazo. Bueno, pues sí, pero bueno. Con calma, que somos rapaces todos. Meter unha cafrada sendo central destaca seguramente bastante máis que sendo Pablo Durán. Todo se andará, todo se andará. Alex, non sei que si quedabas tú por dicir os teus, era o que eu penso. Cortouse. No, a Diciste ver, os meus, eu non? escoito algo. Eu escoito perfectamente. Sí, pero es que teño a batería Ui, e o eco era porque puse na cargar o móvil e non está por a e labor. agora o teño en un casi. Pois vamos. MVPs Fer López e Durán, xa o dicen, Fer López o primeiro, Durán polas gañas e polo compromiso segundo. Nos pufos vou ser original ou bueno, hai dúas formas de velo, original ou nada original. Os Starfel, meus pufos son non, Starfel librase. Os meus pufos son Claudio Guaita Carreira, Charlie, Javier Rodríguez, Marcos Alonso, Mingueza, Sotelo, Fran Beltrán, Iago Aspas e Likes, Charlie, e Billiot. E o Tilleiro non? digo o Tilleiro eu, home, que non medo. xo ben. Edu estuvo bastante ben. O vi atento por si tiña Vale. que salir. Pero non me faltanche os médicos de urxencias de Balaídos. Pepe Gotera e Otilio, correndo iso, ali pola espérate. banda que digo, se este lle deu un infarto cando chegue xa morreu o pobre paisano. Que barbaridade, macho, que desastre. Pero mención especial a Charlie, a Claudio Giraldez, a Mingueza. Triceratops Mingueza. Sí. Temos que facer un Esos emoji son os tres que dun destacan Triceratops un con pouquiño para mí. Mingueza. Bueno, pois nada, Mención amigos, especial para Claudio, Charlie e Mingueza. que hai que espabilar. Hai que espabilar porque en fin. Non sei, para min foi unha decepción. Ois, Pablo, que só quero dicir que Carlos Domínguez tivese ese erro, que tivese un mal partido. Isto non quere dicir que sexa un mal xogador, simplemente tivo unha mala actuación, non aproveitou esa Unha moi mala oportunidade e xa actuación. está. Tampouco hai que pegarlle aí un pau de que non vale para a categoría, de que non sirve para nada. Non, non. O que pasa é que tivo un mal partido e xa está. Un partido máis que foi malo como de moitos outros, pero que se nota máis polo que ocorreu. E xa está. Tampouco hai que dramatizar máis co chaval, non? Oye, A ver, vou poñer un exemplo moi claro respecto a este tema. Charlie leva moitos partidos co Celta e é o primeiro desastre. En algúns estuvo mal, noutros ben, noutros regular, noutros matriculado honor, pero é o primeiro desastre que lembramos en 4 anos. A mesma xente que di que Charlie non vale para a primeira división, estou seguro que decía o mismo de Starfelt o ano pasado, que non é un xogador de primeira división, e xa o estamos vendo este ano. Entón, tranquilo, que todo o mundo ten partidos malos e o dito, borrón e conta nova, e ao seguinte Joel Lago de líbero e Charlie pola esquerda. ou donde queira. Bueno, amigos, non é por O vai nada. facer moito mellor. Ui, ese 1%. Ui, ese 1% de Alex. Que pinta feo, a ver. Aí volveu. Temos a Alex de volta. Sí. Que vos iba a decir? Que aquí me marca que levo 2 horas e 54 minutos en directo para ver esta atrapallada dun Celta español que palmamos na casa. Imagínate hasta que punto estaremos que Antón xa pasa de rollos, está por aí mandando un WhatsApp dicindo a sobra que xa vai, que está acabando o programa e que por favor pare de chamar porque se vai a colar no directo e van a Non era eso, eran cuestións de traballo. Bueno, máis importante, si que... Bueno, ou menos. Mario No, Seijas. menos importante, sen dúbida. Buenas noites, ben querido. Verémonos igual pa comerlle, o que sei, da que sea un kebab ali en Vigo o día do Villarreal, ou será moita cousa? Por suposto que sí. No, por suposto que sí. Xa falamos de que eu iba a ir.
Habrá que celebrar ese puntiño que llevamos a cara ao Barça. Sí, por suposto, sí que vou baixar contra o Villarreal, definitivamente, o sea, fijo. Pois ali nos veremos. Non sei se veremos ao señor Antón García Fernández ou que sí que llevemos un pouco de barbiña. Estás te deixando barba, Antón? No, nada diso. O que pasa é que estou vago e non Estás tiña, perdido. hoxe é domingo, non tiña ganas de afeitarme, iso é todo. Pero mañá temos clase aquí, sí que de novo, pois Eso é que afeitarse tampouco fuche a misa, a misa. Eh, como dicía a miña irmá cando era pequena, é que non somos socios. Oiche, Antón, durante a túa traxectoria non pasou por aí un bigote, unha barbiña ou algo así? Non, o que pasou foi pelo longo, cando tiña, non sei, 20, 21 anos que chegaba ata aquí abaixo, non? Pero despois tamén por vagancia, porque custa moito tempo e traballo manter o pelo longo, pois voltei cortalo e así estou. Ás veces, cando, por exemplo, non hai teño unha semana de vacacións en clase nem nada, pois ás veces sí, pois deixo un pouco o bigote e tal, pero simplemente por vagancia, non por Por cuestión vagancia. estética. Nin nada, porque para iso xa está Mario, a quen lle queda moi ben, e a min pois Efectivamente. non tanto. Xa temos o noso propio Damián Eu non é Lozano. porque me quede ben, eu é porque son fan de Damián. Efectivamente. Pero Aí ademais está. quédache ben. Non é só iso. Sí, señor. As dúas Sí, cousas. Dous paxaros dun tiro, non? Ni máis ni menos, ni máis ni menos. Alex e Alison, que por aí xa se abría algunha boca, normal, a 1:15 da mañá. Dios mío, menos mal que Alison Pero ten que ahora... non hai clase mañá, entón, ou que pasa? Non hai, dunha semana inteira, Non, non? Claro, Semana Semana Santa, non? Claro. Ajá. Vale. Pero teño un cumpleaños. Ah, sí, No, Bueno. aniversario. un aniversario. Entón hai Mañana que por- descansar para ter forzas para pasalo ben mañá, claro. Pero Sí. non habrá que madrugar Como para ir no- O meu cumple o 16 de abril. O mércores. pasado mañá. De 9 anos. Bueno, pasado mañá, pasando hoxe das 12. Sí, señor. Claro. Sí, señor. Oye, Alison, Entón, 9 anos. pois se entón non... mañá un cumple e o mércores o teu. Claro. Sí. Esta semana vai estar chea de chuches e de cousas por aí. Esta E de semana... agasallos. Non tanto, chuches non. Moi Pero agasallos esporádicamente. sí, a ver. Aprobou algo e Xa eu verás. cos dulces os teño moi en línea recta. Vai lle dar unha Coa borrachera de alimentación o chuches. primeiro. Xa verás. Mítico rapaz que nunca saliu de festa, chegan os 17 anos e bebe un par de cubatas e se anda de lado, pois Alison vai ser igual, pero cas chuches. Vaise pegar un atracón a nubes, a gominolas, a Dios, que vai dicir isto, que mundo estou descubrindo aquí. Oye, Alison, pois si non falamos, si non nos vemos antes, dá muchas felicidades xa. Claro. Happy birthday to you, ¿no? Gracias. Espero que a xente no chat tamén te... Cantanche. Antón. Cante en inglés, como é? Moi ben. Well done, keep it up. Sí, señor. Oye, que tal vai ese inglés, Alison, por certo? Pois ben. Mellor o inglés ou o galego? Un 7. O non va? Non. En inglés, un 10? Non. Sí. Non. Sí. Sí? Sí. Quen o Entón en pillara? galego un 7, non? Sí, un 10. Pode ser. Ela sabe as notas mellor que eu, pero eu diría que un 7, non? Pues Sí, Alison, xa sabes, Alison, ahora cando tal, pues a visitar a Antón, cando señas un pouco máis maior, con mellor inglés, pues facer unha visita a Antón a Estados Unidos. Así é como se practica, así como se mellora a lingua. Ademais, con ese nome, Alison, funciona perfectamente aquí nos Estados Unidos. Non sei, que penso que teño 3 ou 4 alumnas este ano que teñen ese nome. Pero con doble L ou con un só L? Como se escribe? Dos solos ou con unha? Con uña. Moi ben. Pois aquí pode ser con 2 ou con unha, depende. Aquí os nomes en inglés cada un escribe como quere.
xa teño un amigo que se llama Alison con 2 L's. Pero un amigo ou unha amiga? Amigo, será amigo. Claro, Amigo, como porteiro de Liverpool. Claro, Alisson é común En Brasil, en Brasil e Portugal, Alisson é en común. Brasil De nome Alisson No, é que hai moitos nomes aquí nos Estados Unidos en inglés que funcionan tanto para mozos como para mozas. Allison, Taylor, hai moitísimos. Exacto. Como o caso de Andrea para os italianos, que pode ser masculino ou femenino. Efectivamente. Sí. Pero en inglés pasa moitísimo iso. Bueno, amigos, pois despois de clases de xeopolítica que decías? Que decías, Alison? Que te cortei. Que decías? Que cando o próximo podcast que veña, pois os cantaría a Rianxeira. ¡Caramba! ¡Ei! Sí, Bravo! Que ben! Pero entera, enteira. Para cantar enteira, sí. sí. Pois mira, Alison, eu Bravísimo. Bravísimo. espero que seas tú a que empece a Rianxeira en Balaídos e a xente empece a cantar a Rianxeira porque estamos en Europa. Eso sería vamos, un peche de ano antolóxico. Pero de momento... descoñezo a miña filla, porque é tímida, vamos, tímida, que se arranca a cantar en público, se casi dalle vergüenza na habitación con nós. Ella sola, se cantamos todos canta, pero se ella sola a veces sí, a veces non. Nós facemos os coros, ou bailamos, facemos así. Sí, señor. Sí, aquí na universidade tiñamos unha cousa que chamaba High School Day, que é como o día do instituto, que traemos estudantes do instituto desta área, e como parte do evento hai un pequeno concerto, entón os alumnos ian tocar algúns temas, e eu dixen, bueno, pois eu toco a Rianxeira. Tiña a guitarra xa preparada, todo perfecto para cantar, e despois quedeime sen tempo. Cantaron os outros, eu era o último, había que rematar, e dixen, bueno, pois o ano próximo. E non se lle olvidou, Antón, quedoulle aí marcado. No, isto foi este ano, así que pro ano que ven pode que cante a Rianxeira e entón choverá inda máis aquí nos Estados Unidos. Sí, señor, pois hai que ter cuidado porque visto que non chava moito máis por aí. Bueno, amigos, vámolle pedir, antes de despedirvos, por suposto, aos nosos queridos do diferido, dos que sempre nos acordamos, que por favor feliciten a Alison nos comentarios. Creo que hoxe é a proba que lle temos que pôr despois de ver ese pedazo de cetro de flores de Antón de plástico. Por aí. Sí, é de plástico, sí que é. Pedir felicitacións para Alison nos comentarios. Creo que é de xustiza, como dirían por aí. Por suposto. Alison está de acordo. Se quere, que me di, arrancouse de todo. A ver. Que si lle das un minuto. Sí, adiante, por favor. A ver, dale. fillos dunha paixón, da foute ese corazón, soño con voltar a Europa para verte campeón. Tanto tempo teu carón, seguindo que tradición. Outro día no que morrar, tras un Celta de Vigo. Bravo! Bravo! Bravo, Alison, bravo! Bueno, já está. Eu non contaba pechar este directo por todo alto. Fáltame aquí alguén para abrazarme como un balaídos. Sí. E isto nunha derrota. Acabemos cando gañemos Xa verás. Bueno, Pablo, se iso non trae likes, se non trae suscriptores e tal, pois xa non sei o que podes facer. De aquí só podemos ir a peor. Ahora mismo non hai nada que poda elevar o teito deste directo. Entre isto e a borrachera de chuches, o próximo día Alison vai aparecer aquí con gafas de sol, un altavoz e cantando un karaoke Rianxeira co Celta en Europa. Así que, amigos, se non é momento para suscribirse, xa me diredes cando é tempo. Bueno, a xente de momento dándolle as felicidades a Alison no chat en directo, contamos con vos tamén nos comentarios de diferido. Non se sabes que haga prisas, que é o mércores inda, non é hoxe, pero
deixámoslas aí porque raro será que fagamos directo antes do mércores. Amigos, que nos vamos a dormir, que son horas. Antón irá a cenar, pero además iremos descansar, que van sendo horas. Así E que teño nada, uns tacos aí que están agardando por mí. unhos tacos, sí señor. Eu terei froita, se Dios quere. Se Dios quere. Se miña nai se acordou de min. Bueno, Seguro que sí. seguro. Malo será. Non confundades que Alison non es con Y, es con I. E, Y la Eso, tiene eso que corresponde a Antón, non? e O profesor é Antón. No, pero cunha S ou con dúas S? é que yo escribiron aquí no chat, Nurirlo, non sei se foi quen máis, E non sei. Tino Neira. E Tino. Todos Alison Claro. con Y. O sea, Jaime Está ben. Soto escribiu uno ben. Alison, como Sí. sona? Cunha L, cunha S. Perfecto. E con I latina. E con Exacto. L. Eso. Pues xa está. Aí está. Nurir lo rectifica. Amigos, que nos vemos para outra. Oye, Alison, esperemos acabar para a próxima máis cedo, pero se non tes colegio o día seguinte, contamos contigo para que lle metas algún pau ao defensa de turno ou para que fales ben de Damián Rodríguez, que sempre nos gusta aquí. Ou bueno, porque tú queiras, para falar mal de nós tamén, si queres. Para cantar a Rianxeira, para cantar a Rianxeira. Claro. Pois esta semana me vou a preparar porque a seguinte semana non teño tampouco. Ah, bueno, É xa. É verdad. Ata o martes. Por O luns de Pascua, luns de Pascua. O sea, Alison, que como se nos dé por asaltar o campo do Barça, o que vamos cantar aquí esta noite, mételle medo demo. Hai que ter cuidado, porque entonces eu planta aquí unha bengala, aí me incendia a habitación, ou sabe Dios o que pode pasar. Te imagínate, Antón por aí cunha bengala empeza a arder as flores da sogra e bueno, monta un Cristo sogra. Méteme no cárcere, non. Isto non pode ser. Bueno, amigos, que nos vemos, que hai que ir dormir, que é un gusto falar con todos vos, con Alison tamén, por suposto, despois de darnos o mellor peche de programa nunha derrota 0-2 contra o Español. Eu xa estou aquí arriba de emoción, xa me beso na Champions. Entonces, pues nada, vémonos na próxima, veremos se ganamos no Camp Nou. Amigos do diferido, tendes unha misión. E a vos, queridos compañeiros contertulios, vémonos na próxima. Esperemos que con boas noticias, malo xa. Unha aperta a todos. Chao. Boa Ata a noites. próxima. A la Celta. A la Celta. Boa noite. Chao. Bueno. Que espectáculo, macho. Que espectáculo. Que maneira de pechar o directo. Sabes que eu quería empezar algún directo con eso de fondo, pero non encontrei ningún TikTok que fora esa canción, para empezar con esa canción, o Día do Mallorca. E agora resulta que non necesitábamos esa canción, sino que tiñamos a mismísima Alison cantando para nós. Espectacular. E vos, homes e mulleres de poca fe, que non vos suscribides. 3 horas e 10 minutos de directo, isto é un descalabro. Grande Jaime Soto, Nurirlo, grande Tino Neira por estar aí hasta estas horas ainda levantando ese chat. Vémonos na próxima. Seguramente... Uy. Cando xogamos? Adiós. Espera, porque igual ten que ser o luns o directo. Estou pensando que raro será que non traballo o domingo hasta as 12 da noite. E como se lleve por ascender a UD, cuidado conmigo. Xogamos o sábado ás 4:15 da tarde. Vou no ver no traballo. Madre mía, que desastre. Pois igual me vai tocar facelo o luns. Non sei. Veremos. Cuántas ovellas pon varios Siegas por aí. Veremos. En principio pode ser que pospartido do Barça Celta o luns
próximo lunes. E nada, apertas a todos, grazas por estar aí. Forza o de Ourense, forza Celta. Felicidades Alison nos comentarios. E nos vemos na próxima. Non hai máis que decir, non? Suscríbanse. Se necesitan un coche, xa sabedes que aí hai un fiel amigo. Autosmapi é o vosso irmão, xa sabedes. Xa sabedes, pero que non sei para que vou decir se xa sabedes. Que nos vemos, amigos. Grazallas. Boa noites a todos. Dinky, que me olviden de ti. Boas noites a ti tamén. E espérate que non haxa algún despistado aquí en Twitch. Creo que estaba Quintans, cas dúas birras. A foto de Iago Aspas con 2 cervezas. Pero bueno. Que nos vemos na próxima. Boas noites a todos. Ou bons días ou boas tardes. Saúdos.